Creo que estou namorado. Dos teus dous ollos azuis. Son como da cor do ceo. Cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste. Pérdome cando te miro. Que fácil é confundilos. Coas ondas No mar de Vigo. Ola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. Abanca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en Abanca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club. Con todas as vantaxes que xa coñeces, ademais dunha bufanda de as celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros.
Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista as celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente á banca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the Glory Brigade. You're in it to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team. Saudos, que tal? Moi bons días e benvidos a Celta Media, benvidos a Cidade Deportiva, a Fouteza, benvidos o que vai ser o terceiro amigable do verán deste Celta de Claudio Giraldez. Xa xogamos en Águeda, Portugal, xa xogamos en Vila García de Arousa, sentímonos como na casa, por suposto, e hoxe toca xogar na nosa casa, na Cidade Deportiva, a Fouteza. O meu carón está Bruno López nos comentarios. Benvido, Bruno, que tal? Hola, buenos días. Todo en orde, todo en orde. Vouche pedir unha primeira reflexión sobre un tema que penso que hai que mencionar antes de que comece o partido, porque vai moita calor, moitísima calor hoxe, Bruno. Diferentes cosas, pero o calor vai a ser un condicionante moi importante para o partido. Sen dúbida, témolo que ter en conta, témolo que ter moi en conta. Vai moitísima calor hoxe na Cidade Deportiva a Fouteza. Vemos o personal do Real Club Celta para que comece o encontro. Vai comenzar ás 12 en punto. Imos ver o tema da puntualidade, porque un encontro a porta pechada. Hoxe recibimos na nosa casa o Sporting de Xixón, e como falábamos do tema da calor, aquí estamos vendo como os aspersores teñen que traballar tamén,
imos ver como xestionan, ¿no? O tema dos tempos, a intensidade sobre todo, Bruno. Sí, sobre todo iso, sobre todo ao final o que comentábamos antes, o calor vai ser un condicionante importante para este partido, porque quizáis momentos, sobre todo na etapa de pretemporada na que estamos, que ao final o equipo non está totalmente rodado, e iso vai ser importante, vai ser un factor importante o da calor nesta mañá aquí en Afouteza. Que ata o de agora pois non tivemos unhas condicións de tanta calor como a hoxe, non? Forma parte tamén, como dicías, non, Bruno? De seguido imos ir cos 11, pero forma parte tamén da preparación. Un reto moi, pero que moi exixente para estes xogadores, que estes son os suplentes hoxe, agora imos cos 11, pero é un reto máis, non? Engadido. Sí, está claro, ao final tamén é un condicionante que tes que acostumarte a él, porque non se sabe dentro dun mes cando empece a tempada, cando empece a liga, como pode vir as condicións. Entón, pues, bueno, tamén é importante acostumarse ao calor e as condicións que podan vir mes adiante. Vemos aquí neste grupiño, aquí na dereita, Hugo Sotelo, novidade, volve Hugo Sotelo de Sárdoma a convocatoria do Celta, vai partir dende o banco. Tamén hai Claudio Giraldez recibindo os seus xogadores entre sorrisos. É moi evidente que Hugo Sotelo pode ser protagonista hoxe. Agárdame un segundiño, Bruno, porque coido que podemos agora repasar o 11 do Celta. Témolo aquí xa. Vai xogar o Celta con Marc Vidal na portería, con Mingueza, Starfel Unai na liña defensiva. O carril dereito vai ser para Javi Rueda, o carril esquerdo para Hugo Álvarez. No medio campo imos situar a Beltrán e a Damián. E na fase ofensiva atoparemos hoxe de inicio a Alfon, a Dubicas e a Williot. Pois segue Claudio Giraldez, Bruno, facendo probas, tema de nomes, tema de posicións. Agora verémolo como sitúa o seu equipo no campo, pero aí está o 11 do Celta para hoxe. Sí, ao final é o momento da tempada onde hai que facer as probas, non? É o momento onde hai que engrasar a maquinaria para que despois, unha vez empeza a temporada, todo vaya rodado. A verdade é que, bueno, é importante que os xogadores collan minutos, que os xogadores empecen con unha dinámica de partido importante, e iso vai ser bo para o equipo. Xérame algo de curiosidade a posición de Mingueza, porque outro día falábamos moito na retransmisión no Estadio Municipal da Lomba, no encontro que gañou o Celta ante o Vizela portugués por 4-0, de Óscar Mingueza xogando de medio centro. Falábamos antes do 11, vemos aí a Fran Beltrán, hoxe capitán do Celta ante o Sporting de Xixón. Falaremos tamén do Sporting, porque é un equipo que desprazouse ata Vigo hoxe para xogar aquí na Cidade Deportiva Afouteza en Mos contra o Celta, adestrado por un vigués. Coñece moi ben a casa Rubén Albés. Pero a posición de Mingueza, que agora ímolo comprobar, a ver hoxe onde atopamos a Mingueza. Penso que partindo dende a liña defensiva como terceiro central, é moi interesante o que está a facer Claudio probando os seus xogadores en diferentes posicións. Sí, no caso de Mingueza é un xogador que ten un talento especial, un entendimento do xogo moi importante como para poder xogar en diferentes posicións, e iso é unha facilidade para él tamén. Sí, ao final, o que falábamos antes, é importante que nesta etapa da pretemporada probense cousas, se estén probando cousas, e que podamos ver diferentes alternativas que se podan utilizar durante a Liga, durante a temporada. Saltan os xogadores ao terreo de xogo, un dos terreos de xogo desta Cidade Deportiva Afouteza. Repasábamos con Bruno López o 11 do Celta. Imos ver como é o rendemento hoxe do conxunto vigués, dos nosos, na Cidade Deportiva Afouteza. E faltanos, antes de que comece o encontro, témolo aquí, repasar ou plantexar o 11 do rival de hoxe, do Real Sporting de Xixón, que xoga con Rubén Yáñez na porta, con Guille Rosas, Mbemba, Diego Sánchez, Pablo García na liña defensiva, Olaechea, Jesús Bernal no medio do campo, media punta vai ser para Nacho Méndez, na dereita arriba ubicamos a Juan Otero, na esquerda a Gaspar Campos e na punta do ataque a Caicedo. Equipo, o Sporting de Xixón, adestrado por Rubén Albés. Penso que temos que falar hoxe de Rubén Albés. Bruno, sempre é bonito reencontrarse con xente da casa.
Rubén Albés está a facer un traballo extraordinario na segunda división do noso fútbol. Cando adestraba o Albacete foi nomeado mellor adestrador da categoría da segunda división española. Agora buscando tamén a sorte, o seu éxito no Sporting. Sí, pouco e moito que falar de Rubén e moito bo. Ao final tivemos a sorte de disfrutalo aquí na casa e facendo temporadas moi boas co Celta B. Bueno, parte dos xogadores que el tivo pois están no primeiro equipo agora no Celta, e iso é que o traballo foi bo. Tamén é bonito, non? Ver como a xente da nosa casa pois está ben ubicada no mundo do fútbol, caso de Rubén Albés adestrando o rival de hoxe, o Sporting de Xixón. Aquí vemos a foto cos colexiados do partido, Fran Beltrán portando ese brazalete de capitán do Celta. Outra das cousas, non? Que estamos a ver na pretempada, o tema dos capitáns. Xa portou ese brazal Fran Beltrán outro día en Vila García de Arousa. É un xogador xa con galóns no plantel, Bruno. Sí, ao final é un xogador que xa leva os seus aniños no club, debe levar 5 anos polo menos no club, e bueno, ao final é un xogador que viu moi xoven para aquí, pero que xa se pode catalogar como un veterano do equipo e da competición. Sen dúbida, vai comenzar o encontro, terceiro amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25. Contámolo, como sempre, en Celta Media. A piques de comenzar o partido, colexiado revisando o seu reloxo, e xa roda o balón no céspede da Cidade Deportiva Fauteza, xogando en Curtiño o Sporting de Xixón, entre centrais, ubicándose aí en Bemba con Diego Sánchez, buscando envío longo cara a posición de lateral dereito de Guille Rosas. Non pode controlar o balón, vai ser saque de banda a prol do Celta. Vai executar ese saque de banda Hugo Álvarez. Falamos de novo da calor, non podemos esquecer, porque, claro, dende a casa, dende a piscina, dende a praia, dende o traballo, dende onde esteades vendo o partido, podedes estar cómodos relativamente, pero hoxe vai moitísima calor, pega o sol. Son as 12 da mañá e os xogadores van notar isto, de seguro que sí. Sí. E sobre todo co paso dos minutos. Ahora ao principio quizáis sexa máis factible el poder levalo, pero co paso dos minutos vai ser moito máis complicado o tema da calor. Marca 30 graus, 29, 30 graus de temperatura esta hora o termómetro na Cidade Deportiva Fauteza. Xoga o Celta, balón para Fran Beltrán, en horizontal con Damián, círculo central. Avanza, rebasa a liña divisoria Damián, xoga cara atrás. Vemos a Mingueza aí afincado na posición de terceiro central pola dereita. Dicíamolo antes, non, Bruno? Antes de que comenzase o partido, a análise iba un pouco pola posición de Mingueza, ahora ubicado aí na posición de terceiro central. Boa xogada do Celta intentando sair dende atrás, perde o balón, quere recuperalo Hugo Álvarez ante Guille Rosas. Marcha o balón fora dos límites, pero podemos confirmar iso, non? Sí, Mingueza ubicado como terceiro central hoxe. Como terceiro central é máis ou menos a estrutura que tiñamos pensado antes do partido, ¿no? Con ese 3-4-3 e con Mingueza como central dereito. Presionaba aí Tasos Dubicas a Mbemba, o que xoga é Diego Sánchez, xa apoiándose na posición de Pablo García no lateral esquerdo do Sporting de Xixón. Diego Sánchez co seu porteiro Yáñez. En Bemba, vemos a presión alta do Real Club Celta, obriga isto a errar no pase ao Sporting de Xixón, e vai ser saque de banda de novo a prol do Celta. Hugo Álvarez. Moita intensidade nestos primeiros minutos, 2 minutos de encontro, sen goles na Cidade Deportiva Fauteza. Beltrán cara atrás, Starfel. Ergue a cabeza Starfel, xoga en Curtiño con Óscar Mingueza, envío longo de Mingueza buscando a carreira de Alfon, quere presionar Alfon, imos ver que pode sacar de aí Alfon, controla ben o balón, mete o centro, cara de Dubicas, o remate de Tasos Dubicas coa testa, primeira ocasión do Celta, sen demasiado perigo aí ese remate de Dubicas, atrapou Yáñez, aí felicita Tasos Dubicas a Alfon, ben buscada a xogada por parte de Alfon, e sempre está aí, Dubicas en posición de remate. Ollo Williot que está no chan, vamos ver se non ten nada aí Williot, pero remate de Dubicas, minuto 3 de encontro,
sempre está aí o dianteiro grego, Bruno. Sí, resaltar tamén a insistencia de Alfon para roubar ese balón, Dubicas é un xogador que se ubica moi ben no área e sabe encontrar o espacio para buscar o remate. É que é o tema de conversa, non? Oxe, se falamos do Celta pensando no segundo amigable o que vivimos o sábado en Vila García de Arousa ante o Vizela, hat-trick de Tasos Dubicas. Acaba de chegar Borja Iglesias e xa falábamos, poderemos falar tamén do bonito que foi onte o tema da presentación de Borja Iglesias, porque foi aseguro, increíble, moi emotivo, pero claro, aí está a competencia, o debate, non? Dubicas sábeo, estou seguro de que sí, e quere demostrar cousas, non? Ese tema é moi interesante, o tema dos dianteiros hoxe que están no Celta, algo moi bo para o equipo, consideramos que sí. Sin dúbida, ao final tamén hai que pensar que a temporada é moi longa, pode haber moitos condicionantes, entón ter dous dianteiros enchufados de garantías, iso é importantísimo para o equipo. Moi importante, o tema dos efectivos, polo momento no ataque do Celta estamos vendo a un Tasos Dubicas moi enchufado, lóxicamente, xa o dicía onte na súa presentación, Borja Iglesias chega con moitas ganas. Aproveito para convidarvos a que se non vivichedes onte a presentación de Borja Iglesias como novo xogador do Celta, pasedes pola nosa canle Celta Media, tedela aí, foi algo tremendamente bonito, moi aconsellable. Ataca o Celta, corre Dubicas, quería progresar Dubicas ante Mbemba, non puido o dianteiro celeste, tería falta aí, pero tiña a posición gañada o central do Sporting de Xixón. Eles tamén facendo probas, é habitual, non? O tema dos erros, nas marcas, nos pases, é algo que temos que ter en conta sí o sí, Bruno, neste tipo de encontros. Clave, ao final na pretemporada coméntese erros propios do momento da temporada no que estamos. Entón, importante, a veces é bo tamén cometer algún erro para que non suceda máis adiante e poda suceder agora e se poda correxir, non? Hai falta agora sobre Juan Otero, xogador do Sporting de Xixón. Vemos como están a suar xa os xogadores, minuto 5 de encontro, vai moitísima calor, insisto. Temos que ter cuidado tamén cos encontronazos, co tema de mancarse e demais. Hoxe tamén coa calor. Aí recupérase Juan Otero. Vai xogar Hugo Álvarez. De momento, sen goles na Cidade Deportiva Fouteza aquí. Contámolo en Celta Media. Aproveito para tamén comentarvos que se estades a ver o partido nesta canle en Celta Media, podedes suscribirvos o tema de seguir incrementando a nosa familia na canle de YouTube de Celta Media. Suscribirvos que non custa nada. Quere recuperar o balón Fran Beltrán, impide aí que o Sporting de Xixón avance liñas, ese pase que intentaba precisamente Otero, vémolo xa recuperado, buscaba o balón Otero pero non puido atopar destinatarios envío. Xoga Marc Vidal. Interesante tamén a actuación de Marc Vidal outro día, un porteiro que acaba de chegar ao Celta. Agora contámolo porque ataca Dubicas, quere atopar no carril baleiro a Williot Swedberg, non consegue conectar Dubicas con Williot e a bola vai ser para o conxunto asturiano. Tema de Marc Vidal interesante, este porteiro que acaba de chegar, que polo momento ten a confianza de Claudio. Sí, é un porteiro que ven nunha canteira onde a figura do porteiro é moi importante e aquí a min gústame personalmente este rapaz e a ver si... Ollo aí o erro, vai ter a ocasión o Sporting de Xixón, marca o conxunto asturiano. Se antes falábamos, Bruno, dos erros neste tipo de encontros na pretemporada, pois aquí atopamos un erro na saída de balón, ese pase cara atrás que aproveita o dianteiro do Sporting de Xixón no minuto 7 de partido para marcar o primeiro tanto neste terceiro amigable que está a disputar o Real Club Celta. Marca Caicedo, marca o Sporting de Xixón, é un erro deste tipo de encontros, Bruno. Propio deste momento da temporada, poden darse este tipo de erros e é mellor, como decía antes, é mellor cometelos agora e non cometelos en etapa no proceso de competición importante como pode ser a Liga. Marcou Caicedo, marcou o Sporting de Xixón no minuto 7 de partido. Celta 0, Sporting 1.
Ainda non temos actualizado aí o marcador, pero acabamos de ver este tanto, vémolo repetido, pase cara atrás hacia ninguén, Starfel moi aberto, Unai tamén, Caicedo con potencia, con zancada, aproveita e define ben ante Marc Vidal, Bruno. Sí, moi ben, verdad, un xogador Caicedo moi potente, que con espacio é capaz de superar a Starfel e plantarse diante de Marc Vidal, e a definición é boísima a un lado. Celta 0, Sporting 1, marcou Caicedo, como dicimos, Jordi Caicedo, o primeiro tanto deste partido, marcado pola calor, insisto, 30 graus de temperatura, moito esforzo físico por parte dos xogadores, e o Celta que ten que remar agora para seguir traballando, lóxicamente, e tratar de acadar o empate. Vai Hugo Álvarez, boa combinación con Williot, quere chegar, pisa área Hugo, pase cara atrás, chegaba Alfon no segundo pau, ocasión moi clara do Celta, tirándose con todo Alfon, puido ser o empate, lamentase aí o xogador do Celta. Boa xogada de Hugo Álvarez, bo pase cara atrás buscando o segundo pau, unha mágoa, non chegou aí con toda a certeza Alfon na xogada. Moi boa combinación, moi boa xa desde o inicio, con Damián filtrando pase fora sobre Hugo Álvarez, e aparece espectacular entre estes dous xogadores. É unha mágoa que chegou un pouco forzado Alfon. Moi pretiño aí, é verdade, chegou forzado, pero tamén hai que estar aí, tentou estar aí Alfon, parece que o Celta quere reaccionar. Este Javi Rueda, mete o balón Javi Rueda, ten que meter o puño tamén Yáñez para rexeitar ese esférico. Xogou Sporting, non quere saber nada da pelota Diego Sánchez, buscaba o dianteiro Caicedo, protege ahora Otero, xoga en Curtiño. Xa o Celta replegando, agardando agora en bloque medio a ver se o Sporting propón, non? Porque tendo en conta que o adestrador é Rubén Albés, podemos intuir, Bruno, que o Sporting tamén vai querer a pelota. Sí, eso está claro. En o posicionamento do Celta que comentabas un pouco intermedio, tamén é importante esa alternancia, non? Porque se vas arriba en todo momento cunha presión moi alta, ao final coa calor e co momento da temporada que estamos, os xogadores van a durar moi pouquiño porque é un esforzo moi grande. Evidentemente o Sporting vai a tratar de ter o balón, e a identidade de Rubén Albés como adestrador, esa se está empezando a observar. Estamos notando, os apuntes de Bruno López nos comentarios. Hoxe en Celta Media, en directo, retransmitindo terceiro amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25, a maiores do partido, das retransmisións, porque xa sabedes, senón, volo recordo, todos os encontros amigables deste verán e de los poder seguir aquí con nós en directo. Ata 7 partidos están programados. Xogamos xa 2, hoxe o terceiro en Celta Media. Vamos ofrecervos toda a pretempada do Celta. Ademais, hai contidos de moitísima calidade na canle, Suscribirvos, reitero isto, botadelle unha ollada aos contidos, aos insights e demais, porque ídelo pasar ben en Celta Media. Xoga Starfel con Unai, perde o conxunto celeste na Cidade Deportiva Fauteza dende o minuto 7 co tanto de Caicedo. Xoga Juan Otero, perde o balón, non hai falta, sí, sinalou a falta o colexiado do partido. Tamén sufren os colexiados o tema da calor, hoxe, Bruno? Sí. Nos, hai que dicirlo a xente, nos estamos nunha sala bastante acomodada, con aire acondicionado e todo. Somos uns privilexiados hoxe en a Fauteza, Bruno? A verdade é que estamos ben aquí, estamos fresquiños, estamos moi ben. Xoga o Sporting, ataca polo carril esquerdo, Ben Mingueza en tarefas defensivas, bota cara atrás, Marc Vidal envía ese balón ao terreo do Sporting, controla do Vicas hacia atrás, xoga o Celta, quere progresar aquí, tiraba o desmarque Hugo Álvarez pola esquerda, agora chega ese balón a Hugo, controla do Ourense, o de Ourense xogando co de Ponteareas, moita canteira, moita xente da casa, no Celta de Claudio Giraldez. Mingueza controla Mingueza, xoga en curto, ten que volver cara atrás o Celta, outra vez Mingueza buscando a posición de Williot Swedberg, metese cara dentro Williot, protexe o balón ante Mbemba, ven Mbemba aí, o central do Celta,
moita mobilidade tamén arriba, con esta proposta de Claudio. Xogan 3 na parcela ofensiva, Dubicas, Williot, Alfon. Móvense moito, Bruno. Sí, xa nos acostumou o ano pasado Claudio a esta estrutura, a este sistema. Hai moita mobilidade nos xogadores de arriba, e iso é importantísimo, ¿no? Sobre todo para que aproveiten outro xogador, unha mobilidade dun aproveita outro xogador, ¿no? E iso é importantísimo. Xoga o Sporting, Jesús Bernal no medio do campo, Nacho Méndez cara atrás, volta a empezar do conxunto de Asturias, en Bemba para Guille Rosas buscaba o desmarque de Otero, meteu a perna Hugo Álvarez, e vai ser saque de banda pro do Sporting. Minuto 13 na Cidade Deportiva Fouteza, Celta 0 Sporting 1, marcou no minuto 7 Caicedo. Mais do Sporting de Rubén Albés, ven traballando en defensa Dubicas, hai falta pro do Celta. Isto tamén é digno de mención, claro, o traballo defensivo dos xogadores do ataque, non? Porque na pretemporada hai que perfilar moitísimas cousas. E se nos últimos partidos falábamos moito do traballo dos carrileiros, caso de Hugo Álvarez, caso de Carlas Pérez, caso de Javi Rueda, a xente que está a xogar por bandas no esquema de Claudio, os dianteiros tamén teñen que traballar en según que fases do partido, como facía aí nesa acción Dubicas. É importantísimo, ao final o compromiso defensivo de todo o equipo fai que o equipo sexa mellor, defenda moito máis sólido, sexa máis forte a hora de defender, e ao final o fútbol teis que para unha proposta como a de Claudio, que é tan claro, pois aí hai falta pro do Celta. Dicías, Bruno, que unha proposta tan bonita para o xogo, ao final é importante que no proceso defensivo, na faceta defensiva, todos estén comprometidos. Sen dúbida, o Celta comprometido co traballo que demanda Claudio Giraldez dende o banco. Xoga Mingueza cara arriba, o desmarque de Dubicas, non chega ese balón, intenta Alfon manter a posesión, recupera o Sporting, ten que replegar aí o Celta, a presión é boa neste sentido de Javi Rueda, obrigando ao conxunto asturiano a meter a pelota cara atrás. Xoga xa o seu porteiro Rubén Yáñez pide pausa. Vemos aquí na pantalla o tema do carné celtista, outra das novidades desta pretempada. Recordamos vos que se todavía non formades parte da familia do Celta, tedes aquí unha oportunidade moi, pero que moi bonita co carné celtista. 30 euros, na máis, formades parte xa da familia do Celta con este carné celtista, aínda que non podades ir a Banca Balaído, se non podedes acudir ao estadio os días de partido, non pasa nada, tedes o carné celtista, 30 euros, formades parte da familia do Celta, como a ser socio, pero sen poder acudir ao estadio polas circunstancias de cada un. É unha vantaxe moi, pero que moi interesante, como a que pretende buscar o Sporting neste ataque pola dereita, o centro de Guille Rosas, cara a ninguén, o rexeite favorecelle o Real Club Celta. Xoga Mingueza, Damián, quere darlle continuidade ao xogo, Tasos Dubicas protexendo aí o balón, cae Dubicas, rasca moitas faltas destas, Tasos Dubicas xogando de espaldas, de costas a portería, o dianteiro grego faino moi ben. É un xogador que ten a capacidade de baixar ao centro de gravedade e protexer, e cubrir o balón e sacar moitísimas faltas. É un desahogo para o equipo en un momento que estés un pouco máis replegado. É importante que tenga este tipo de xogadores arriba para poder desatascar a saída de balón. Xoga Mingueza, quere atopar unha saída de balón limpa o Celta nesta xogada. Unai Núñez, de novo con Starfel, pouca mobilidade tamén, o tema da calor influe, van pasando os minutos, estamos no 16, ollo que o partido vai ser longo. Williot, pola esquerda, vai encarar, fixa rivais, Williot ten a súa esquerda a Hugo Álvarez, por dentro a Dubicas, buscaba a parede con Tasos Dubicas, non atopa, volta a empezar Hugo Álvarez con Damián con Beltrán metelle velocidade agora a circulación, Starfel, aparece Javi Rueda na dereita, Rueda mete o balón dentro, boa combinación con Alfon, pode animarse o disparo de Alfon, marcha desviado ese disparo de Alfon, pero a intención era boa, como fixo ese movimento para afastarse dos defensores Alfon. Outro dos nomes desta pretempada do Celta, vémolo aquí. Estuvo moi ben ese movimento de fora a dentro para encontrar o espacio, orientouse perfecto, e un xogador moi atrevido que non lle costa nada lanzar, chutar a portería, e buscou o espacio para finalizar, bueno, hai que finalizar xogadas, importante. A boa selección tamén de tiro. Este Otero, xoga Sporting, balón para Guille Rosas, Bemba,
bota o balón cara arriba en Bemba, non hai ninguén, estaba en fora de xogo Caicedo, xa nin tenta pelexar por ese balón, e vai ser a posesión pro Celta. Marc Vidal dende atrás, 0-1, gaña o Sporting na Cidade Deportiva Fouteza nesta primeira metade. Beltrán en Curtiño con Damián, primeiro toque cara atrás, Starfel de novo con Damián, o cambio de orientación, buscando a Williot, o control que magua de Williot Swedberg, vai tentar agora que non saia fora dos límites, dalle continuidade ao ataque ao Celta. O Álvarez vai encarar en Bemba, vai secar adentro, perna dereita, ten que xogar con Damián, volta con Mingueza con Javi Rueda, bascula o Sporting, ataca o Celta, pases en Curtiño, Beltrán filtrando para Mingueza, posición ofensiva, liña de fondo, mete Alfon, aí a magua que o caneo non lle saiu ben a Alfon, buscaba quizáis o recurte, non? Aí quizás esa xogada pedía outra cousa, está a intentar moitas cousas Alfon, moi participativo o xogador do Celta polo momento. Sí, como non están acostumados no Fortuna, ¿no? É un xogador moi participativo, que sempre o intenta, que sempre insiste, un xogador cunhas condicións moi boas. Ben Beltrán, ergue a cabeza, mete o balón dentro, Beltrán, o rexeite da zaga do Sporting, vaille caer a Alfon, sae do área Alfon, xoga cara atrás, aparece Williot, Williot con Hugo, que estaba a pechar aí nesa xogada de balón parado. Damián, o xiro de Damián, controla a pelota o de Pontarea, xoga en Curtiño con Beltrán, quere darlle amplitude, consegue con Javi Rueda, mete o centro Javi Rueda, o control de Dubicas, penso que sinalou man, non? De Tasos Dubicas no control, Bruno. Sí, un poquinho dubidosa porque tiña o corpo, o mapeo do corpo, pero bueno, aproveitouse do control coa man para poder finalizar. Pediu o balón Dubicas, está a pedir moitos balóns, está tamén participativo o dianteiro grego, que vende marcar 3 goles no amigable do outro día ante o Vizela nesa goleada do Celta en Vila García de Arousa ante o conxunto portugués. Intentaba controlar aí Nacho Méndez, anticipouse Beltrán, ollo aquí o envío longo, non vai chegar ninguén, vai ser saque de banda a prol do Celta. Ten presa aí Hugo Álvarez xogando xa para Unai Núñez, conduce o central vasco, ten algo de dúbida, xoga en curto con Damián, quere progresar o Celta por mediación de Damián no círculo central, pisa o balón Damián, xoga con Mingueza buscando a Rueda, Javi Rueda intentaba aí a combinación en ataque con Alfon, quere marchar, pisa Alfon, pide o balón Beltrán, ten que xogar cara atrás porque o traballo defensivo do Sporting tamén está sendo bo, Sí, ata agora está ben ordenado o conxunto de Rubén Albés. Moi ordenado, a verdad que é moi ordenado, con as axudas constantes dos xogadores, duns a outros, e a verdade que moi ben estruturado en defensa, sobre todo cando está en campo propio, moi ben estruturado o equipo. Tamén é certo, penso que temos que comentar, non? Chegou o gol do Sporting moi cedo, non? Minuto 7 de encontro, tras un erro en saída de balón, Caicedo marca 0-1, pero tampouco está o Celta moi exixido, non? Ollo aí a xogada de Fran Beltrán, vai chegar o Laechea protexendo o esférico, marchouse, dicía Bruno que, claro, agas o gol do Sporting, unha acción tras un erro, o Celta hoxe tampouco está a sufrir demasiado, as ocasións, conto a de Dubicas, conto a de Alfon, son para os nosos. Sí, ao final o gol podemos catalogar dun accidente, non? Un pequeno accidente que pode pasar, pero hasta ese momento, nos momentos posteriores ao gol, o control prácticamente do xogo foi do Celta e das ocasións e das chegadas ao área rival. Tamén é bo para o Celta que o Sporting manteña ese orde defensivo, porque o traballo, a demanda é esa, non? Que a exixencia plásmese no terreo de xogo e polo momento, a maiores do calor, pois penso que estamos vendo un partido exixente. Ollo aí, un sustiño levou Marc Vidal ante a presión de o dianteiro do Sporting, era Juan Otero. Non quería saber nada dese balón Marc Vidal, botou uno fora. Saque de banda xa para Unai Núñez, algo de problemas Unai, ten que despexar o coiro, buscando a posición de Tasos Dubicas, sempre aí pelexando cos defensores Dubicas, vai rascar un saque de banda por el do Celta.
avanza metros. Isto tamén é oxíxeno para o equipo, aínda que non saques unha falta, aínda que non controles, gañar metros é importante. O que falábamos antes, dalle oxíxeno ao equipo cando está apretado en cerca do área, dalle oxíxeno ao equipo e iso é importantísimo, tanto ser capaz de quedarse o balón como de sacar faltas, como de provocar calquera situación que favoreza ao equipo. Jesús Bernal no medio do campo, oxixena o Sporting a xogada, volve cara a Jesús Bernal o balón, pide a Olaechea en curtiño para Mbemba, tamén dalle algo de pausa neste ataque o Sporting, perde o balón, outro erro, ollo a contragolpe que pode montar o Celta, o control de Dubicas mete en profundidade, a carreira é boa, o esforzo tamén, Mbemba o Chan, evitou que Alfon progresase con esa xogada tras outro erro en saída de balón do Sporting, algo habitual que xa estamos a comentar con Bruno López aquí en Celta Media. Xoga Nacho Méndez, cara atrás, notase a calor, non é por ser pesado, pero penso que todos os que están vendo o partido notan que o ritmo non é un ritmo tampouco frenético, porque o frenesí con este calor é complicado, Bruno. Hai momentos, como se mira ahora, que parece que un equipo descansa con balón e tamén dalle a oportunidade a outro equipo de que se coloque un pouco, de que tome aire, tampouco hai demasiada circulación, demasiado dinamismo, entonces, pues bueno, iso tamén o agradecen os xogadores. Vai ser un factor a ter en conta o tema dos cambios na segunda metade. Imos ver como xestionan os adestradores este tema. Xoga o Sporting pola esquerda, o Celta agardando, agora si en bloque máis baixo, agardando polo Sporting, que vai no intentar de novo pola dereita Olaechea ante a presión de Williot, ten que xogar cara atrás Mbemba con Diego Sánchez. Dicía antes Bruno López, descansando con balón, dá a sensación de que é o que está a facer agora mesmo o Sporting. Mbemba segue agardando o Celta, balón cara dereita Olaechea buscando xa combinacións por dentro, non era mala a intención, intentaban aí a parede a un toque, marchouse o balón, vai sacar de banda Hugo Álvarez, en curtiño cara a Damián, perde o balón o Celta de novo e vai no intentar outra vez dende atrás o Sporting. Mbemba con Olaechea en curtiño, Jesús Bernal, a presión é de Damián, agora de Dubicas, move ben o balón, o Sporting, dicíamolo antes, move moi ben o balón o conxunto de Rubén Albés, técnico vigués do conxunto de Xixón. Iso tamén é exigencia para o Celta, claro. Sí, seña a identidade de Rubén Albés, ¿no? Que ter o balón, querer o balón, movelo con moito sentido e moito criterio. Claro que existencia por Celta, tanto no momento como falabas antes dun momento en que o Sporting está un poquito máis replegado, ao final iso requere de solucións, é importante na pretemporada buscar solucións a unha posible situación que se poda dar na Liga. Vai Damián buscando a Unai, quere progresar o Celta, algo máis de ritmo nesta xogada, boa combinación, métese cara dentro Hugo Álvarez, ten que frear Hugo, de novo busca a Williot, tira diagonal Williot, o balón cara a Dubicas, rexeita a defensa do Sporting, salta aí na disputa Williot Swedberg, nesa pelexa que o control de Williot, oriéntase cara a portería, filtra para Dubicas, o disparo de Tasos Dubicas e o gol do Real Club Celta, outro tanto de Anastasios Dubicas, boísima combinación de Williot Swedberg atopando dentro do área Dubicas e define moi pero que moi ben de novo Dubicas, outro gol do dianteiro grego, minuto 26, empata o Celta, Bruno. Impresionante o movimento de Williot, impresionante. Creo que fai un cano co balón caíndo do cielo. O control faino é impresionante. Despois, pois Dubicas ten algo dentro do área que o caracteriza, que non falla, pero tamén ten unha virtud moi grande, que é un xogador que non se pon nervioso nesa situación, ¿no? É un xogador que ten moi claro onde ten que ir o balón, que espera o movimento do porteiro, entonces así é importantísimo para él. 4 goles nos últimos 2 partidos, como se suele decir, caen os goles dos bolsillos. Minuto 27 de partido, empatou o Celta, marcou Tasos Dubicas, outro día en Vilagarcía de Arousa, hat-trick na primeira metade, hoxe de novo gol do dianteiro grego, e temos que volver a sacar o tema dos dianteiros espectaculares que ten o Celta,
para a tempada 24-25. Onte chegou Borja Iglesias e aquí vemos a acción repetida. Tasos Dubicas moi metido, moi comprometido co seu traballo. Boa xogada de Williot e aquí Dubicas control e boa definición. Ten a portería entre cella e cella, Bruno. Sí, sí. E iso que falábamos antes, non se pon nervioso. Importante iso, non se pon nervioso, el sabe onde está a portería, el sabe o que ten que facer. Ten o gol e a portería entre cella e cella, eso é importantísimo para un dianteiro. Balón para Nacho Méndez. Xa está o empate no marcador neste terceiro encontro amigable do Real Club Celta na pretempada 24-25. Volveu a marcar Dubicas. Xogou Sporting. Círculo central, Diego Sánchez abrindo o xogo cara a esquerda. Ten que bascular o Celta, traballando tamén sen balón o conxunto de Claudio Giraldez. Aí vai Starfel no cruce, poderoso central internacional sueco. Tamén é importante gañar confianza neste tipo de acción, sobre todo para os defensores, non? Oye, que as costas estean ben protegidas, que no cruce puidamos estar aí atentos, neste caso Starfel. E agora, Bruno, podemoslo comentar con tranquilidade porque no minuto 28 pausa para hidratarse, direi, no, porque vai moita calor. Se a xente conectou agora co partido, vai moitísima calor hoxe na Cidade Deportiva Fauteza, 30 graus de temperatura, o esforzo máximo a estas alturas da pretempada. Pausa para hidratación. Lóxica, Bruno. Lóxica, é importante tamén o que estamos vendo dos aspersores, ¿no? Que lle dé un poquinho máis de agua ao campo, que tamén é importante non xogar co campo seco porque tamén transmite moita máis calor, ¿no? Da baixo. É importante agora que unha boa hidratación para poder seguir estos 20 minutos que quedan da primeira parte. Dicíache antes, estamos na pausa de hidratación neste amigable entre o Celta e o Sporting de Xixón na Cidade Deportiva Fauteza. Resultado de empate, un gol para o Sporting, un gol para o Celta. E dicíache antes precisamente deste home o que está a falar Claudio Giraldez, Starfel. Gañou antes un duelo, gañando confianza. É importante isto tamén para os defensas neste tipo de encontros amigables, sentirse con esa confianza de ser poderosos, de estar cómodos na súa posición. Sí, sobre todo gañar duelos que non te superen. Ao final iso xenera unha confianza no central que é importante, ¿no? Así como falábamos antes da confianza de Dubicas a hora do gol, de estar acertado de cara ao gol, os centrales ao final, os defensas ao final, en situacións de duelos, situacións de uns contra uns, é importantísimo que saian gañadores porque dalle unha confianza extra. Vemos aquí a Rubén Albés co seu corpo técnico traballando na táctica do Sporting nesta pausa de hidratación. No minuto 30 da primeira metade. Vemos aquí Celta 1, Sporting 1. Adiantouse o conxunto de Rubén Albés con gol de Caicedo no minuto 7. Marcou Tasos Dubicas no 27 o empate para o Celta. Claro, falábamos dos dianteiros do tema da confianza. Para Dubicas é fácil gañar confianza con goles. Normalmente os dianteiros acaparan aí os debates, as análises da xente, non? É fácil falar dos dianteiros se marcan goles, pero nos encontros amigables os defensas tamén teñen que gañar confianza, pois precisamente gañando duelos, estando ben posicionados, etcétera, etcétera. Sí, sen duda, ao final é importante. Ao final son diferentes posicións, pero ao mesmo... Vemos aquí, penso que a repetición, unha das xogadas da primeira metade, pode que sexa o gol do Sporting, ese pase cara atrás, sí, é o gol do Sporting. Comentábamos antes o tema do erro, pase cara atrás, o despiste na defensa tamén, e o tanto do Sporting. No minuto 7, ese era o gol de Caicedo. Ímolo ver de novo. Alfon, claro, xoga case de memoria aí Alfon, quere darlle continuidade cara atrás, non o esperan os defensores, convírtese nunha asistencia para Caicedo no primeiro tanto do partido, gol do Sporting, Bruno. Pase non era mala idea, era volver a empezar, saco co Sporting un poquinho máis replegado, pero faltou precisión, claro, nada máis. Entendemento tamén, hai que falarse, bueno, cousiñas que hai que ir pulindo a medida que avance a pretempada. E aquí o gol do Celta, o empate, o xesto técnico de Williot boísimo no control, que ben habilita para Dubicas. Dentro do área non falla Tasos Dubicas o seu cuarto gol neste verán. Hat-trick outro día, hoxe polo de agora un tanto. Bo gol, boa xogada do Celta. Moi bo. A xogada de Williot é espectacular e a definición de Tasos é moi boa.
Volven a xogar, volve o balón o terreo de xogo despois da pausa para hidratarse que realizaron ambos os dous conxuntos. 32 minutos da primeira metade. Celta 1, Sporting de Xixón 1. Cara atrás o Sporting, pide o balón en Bemba, controla o central do conxunto de Asturias, de volta cara a esquerda Pablo García, por dentro agardando tamén o Celta neste tipo de accións. Xa van unhas cuantas accións desta índole, porque o Celta tamén ten que traballar sen balón. Agora boa combinación de Sporting, desaxustando a zaga celeste, quere progresar por mediación de Otero, disparo de Otero, ten que traballar Marc Vidal, o rexeite, atenta tamén a defensa do Celta, importante nos rexeites dos porteiros, Bruno, que os defensas perciban para onde vai ir o balón. Que continúa a xogada, no tiro que continúa a xogada. Moi boa antes no ataque do Sporting a descarga de Caicedo, que foi importantísimo para poder progresar do equipo. E moi ben Marc Vidal, un tiro que non era fácil abaixo, Guille Rosas xogando con Bernal, buscando aí tamén oxígeno na parte esquerda. Atopan unha posición de Pablo García, volta con Diego Sánchez e Diego con Mbemba para Guille Rosas ante a presión de Hugo, intenso, moita intensidade Hugo, notase que veñen da pausa de hidratación, Bruno. Un par de gradiños máis de intensidade, o termómetro non sube polo momento e agardamos que non o faga porque xa temos moita calor, pero esa pausa de hidratación meteulle outro ritmo o partido nesta recta final da primeira metade. Colleron forzas na pausa de hidratación, colleron forzas. Facían falta, todavía teñen que traballar porque estamos no 34 de partido. Xoga o Celta, empate ante o Sporting de Xixón polo de agora, con dous tantos, un pro conxunto de Rubén Albés, outro pro Celta, pros nosos, Starfel con Mingueza. Mingueza abre cara a Javi Rueda, vaise cara adentro, no control orientado Javi Rueda, buscaba Dubicas, fixando como sempre a posición no centro do ataque do Celta. Ollo aí que marcha ben con ese caneo, ese control. Gaspar Campos tira cara adentro, aparece o mediocampista do Sporting de Xixón, Olaechea que pisa o balón, recibe Guille Rosas. O repliegue do Celta foi bo, que isto tamén hai que comentalo. Xa non hai tanto perigo neste ataque do Sporting. Buscaba o contragolpe, Dubicas mete o pé, non consegue darlle continuidade, pero coido que temos que comentar tamén este tipo de accións, non? O repliegue que é tan importante en moitas fases dos encontros, na pretempada máis todavía, Bruno. Sí, importante. Perdes o balón, hai que repregar. Hai que xuntarse, falábamos antes do compromiso defensivo, hai que buscalo, hai que xuntarse con moitas axudas, con moita colaboración dos xogadores e sendo moi solidarios. Ollo a parede, buscaba aí Caicedo, protexer o coiro, rouboulle Damián, Suxeitón sobre Damián, vai ser falta. A prol do Celta, o de Pontareas que pedía aí a pelota, Suxeitón evidente. O xogador do Sporting fixeron cambios, porque este Nacho Martín, hai que anotar os cambios aí. Nacho Martín co dorsal 6 do Sporting, é lóxico, non? Na pausa de hidratación, algún cambio, xa moveu fichas aí Rubén Albés. Nun partido amigable, pois é habitual, ver moitos trocos. Sí, importante. Creo que o cambio foi Nacho Méndez, me parece que foi o cambio por Nacho Martín. Nacho Méndez, que estaba co brazal de capitán do Sporting de Xixón, co dorsal número 10 na media punta, correcto. Xa temos a Nacho Martín co 6 no Sporting. Aí está Javi Rueda. Intentaba progresar polo carril dereito Javi Rueda, e agora vai ter que agardar a súa posición polo ataque do Sporting. Pregando o Celta, ataca pola esquerda o conxunto blanco e vermello. Cara atrás, algo comprometido para o seu porteiro Rubén Yáñez. Piso o balón, pide a bola xa por dentro, esperando aquí William Swedberg na parte esquerda, agardando pola progresión do rival. O carril dereito aberto aí para o Sporting, ten que replegar o Celta. O traballo defensivo de Hugo Álvarez no choque con Guille Rosas dentro do área, segue Guille Rosas, o disparo de Guille Rosas, marcha por riba do longueiro,
o traballo defensivo de Hugo Álvarez. Perdeu no duelo aí, hai que comentarlo tamén con Guille Rosas, pero é algo lóxico porque Hugo Álvarez estáse a empapar de moitos conceptos defensivos que ata de agora pois non tiña que manexar tanto, non? Sí. E temos que ver tamén a progresión de Hugo neste sentido, que ten moi boa pinta, Sí, esta xogada xa fala do compromiso que ten Hugo co equipo, que fai un desplazamento de 30 metros perseguindo o xogador, bueno, logo perdeu o duelo, pero o compromiso defensivo é fundamental. Está a entender moi ben os conceptos Hugo Álvarez. Terá que mellorar lóxicamente no tema físico, no tema das disputas, pelexando, ombreiro con ombreiro, no choque e demais, cando teña que traballar en defensa, como a xogada que acabamos de ver ante Guille Rosas, pero é un xogador que está tremendamente adaptado á idea de Claudio Giraldez. Vai Hugo polo carril esquerdo de Ourense, xogando con Beltrán, capitán do Celta, hoxe Fran Beltrán mete cara adentro, algo complicado, moi difícil ese envío. Alfon estaba de costas, pero vai manter a posesión o Celta. Chegando xa os minutos finais desta primeira metade, Javi Rueda buscando socios, buscando amigos no saque de banda. Atopa un socio nese envío longo, Williot por dentro buscando o espazo, atopando Hugo, pico do área, vai encarar Hugo Álvarez dentro do área xa, mete o balón cara atrás, caeu Williot, non puido darlle continuidade á xogada ao Celta porque estaba Williot no chan. Notase tamén o esforzo dos xogadores cando estamos a piques de chegar ao descanso. Moito traballo por parte do Celta, dos xogadores, tamén do Sporting, e lóxico, ante un día como a hoxe. Gaspar Campos abrindo cara a esquerda, o extremo do Sporting. Agora volve a descansar con balón o conxunto de Rubén Albés. Mete cara adentro, agarda o Celta, Beltrán presionando. Toma Nacho Martín, abre para Guille Rosas, de novo Nacho Martín. Martín buscando filtrar o pase, non pode, ten que xogar cara atrás con Mbemba. Mbemba abre cara a esquerda, volve a intentalo por aí por ese carril o Sporting. Ven Jesús Bernal a botar unha man, controla Bernal, volve a insistir pola esquerda o conxunto asturiano. Bernal ergue a cabeza Bernal, quere filtrar directamente buscando o desmarque de Juan Otero, mentras Caicedo estaba a fixar outro central do Celta, pero estivo moi ben o conxunto de Claudio Giraldez nesa acción defensiva. Tamén ven agora Williot protexendo o balón e rascando esa falta. O colexiado advirtíndolle aí a Nacho Martín cousas de colexiados tamén de árbitros na pretempada, pedindo por favor que o tema da dureza e demais que non se pasen demasiado, sí, non? Ao final non deixa de ser, entre comiñas, un entrenamento, un adestramento máis, non? Entón, pues, nin eles nin o Celta quere que se lesione ningún xogador, e para eso está o árbitro, para poder avisar e que isto non vaya máis. De feito, podemos recordar, penso que é algo bonito, non? É algo digno de mención. A ver agora se o ataque do Sporting progresa pola banda dereita, encara de novo a Hugo Álvarez, mete o balón Otero buscando a Caicedo, marchouse esa pelota, exixido aí Hugo Álvarez en tarefas defensivas, pero que comentábamos antes, estragouse o ataque do Sporting, saca de portería xa o Celta, pero mencionaba o tema de non mancarse, de tratar de que, bueno, pois a intensidade sexa a correcta nestes amigables. Recordo que no primeiro amigable que xogamos ante o Benfica, hubo unha entrada aí fea por parte de Javi Rueda sobre un xogador do Benfica, hubo críticas dos afeccionados portugueses, non? E Javi, pois moi inteligente, publicou un mensaxe nas redes sociais de disculpa, non era a miña intención, estamos adestrando, estamos en pretemporada, e lóxico que os xogadores tamén teñan esa conciencia de non mancarse e non mancar a ninguén. Claro, no, eso é importante en calquer momento da temporada. Importante que non, evidentemente hai que xogar non o límite, pero hai que xogar, ser intensos, o fútbol é un deporte de contacto, poden pasar cousas, pero nunca voluntariamente, ¿no? Nin nada, pero bueno, Javi Rueda ao final non era a súa intención outro día, foi forte o balón, tivo mala sorte, pero nada máis. Agora hai falta sobre Guille Rosas de William Swedberg, falábamos de intensidade, ten que aparecer o colexiado para... Claro, eles non están escoitando Celta Media, non están a escoitar as nosas reflexións, pero aí está o colexiado, non? Oye,
falta clara, algo contundente de Williot, cartón amarelo, tampouco é habitual ver cartóns nos amigables, pero aí está, traballo do colexiado tamén. Foi un pouco o límite, William, nesta xogada. Un poquinho límite, non sei se foi un poquinho a frustración ou cansancio, pero bueno. Ollo agora, o tema do balón parado, tamén exixente pro Real Club Celta, defender ben este tipo de accións a balón parado. Imos ver como executa a acción o Real Sporting. Vemos aquí a Williot, o cartón amarelo nesta xogada. Bota a falta o Sporting, marchou ese envío, desviado, non tocou ninguén a pelota, vai sacar Marc Vidal de portería. Estamos chegando xa pois os minutos finais da primeira metade. Se temos que falar de tempo engadido, Bruno, penso que non falaremos de nada, non? Bueno, comparando da hidratación igual algo lle dá, pero non debería neste tipo de partidos. Ao final tampouco é para que os xogadores cheguen a sufrir no campo, non? Claro, máis coa calor que vai hoxe. Claro. Aí quería buscar a conexión, o primeiro toque Alfon con Beltrán en posición de dianteiro, agora nesa saída de balón Fran Beltrán, e ten que aparecer de novo Yáñez, o porteiro do Sporting, para tentar un novo ataque. Nacho Martín cara atrás de Diego Sánchez. Xogando con Mbemba de novo con Diego Sánchez entre centrais. Mbemba tentando darlle continuidade ao Sporting pola dereita. Cae aquí Otero, Juan Otero, vaille buscar aí as cóxegas a Unai que protexe ben o coiro, e vai ser saque de portería pro el do Celta. Bo traballo de Unai aí nesas accións. Falábamos antes de Starfel, o mesmo aplicámoslo a Unai. Este tipo de xogadores teñen que gañar a súa confianza neste tipo de acción. Moi ben agora Unai no duelo contra un xogador moi potente, moi rápido, pero utilizou ben o corpo, utilizou ben os brazos para poder desequilibrar a Juan Otero e bueno, foi gañador do duelo. Xogou Celta, boa maniobra aí, buscando o desmarque de Tasos Dubicas, non puido chegar a ese balón Tasos Dubicas. O envío cara atrás, penso que estaba en posición de fora de xogo Dubicas, se non logo aí o colexiado parando o partido. Ou falta previa na xogada, sí. Foi falta previa e vai ser balón pro Celta. Pide xa precisamente o balón Fran Beltrán. Miro o colexiado botándolle unha ollada ao seu reloxo. Penso que pode ser a última da primeira metade. Se consegue o Celta chegar a portería do Sporting. Vai no intentar Williot cara dentro con Beltrán con Damián, bascula o Sporting, circula o Celta, controla Mingueza na dereita, Mingueza volta cara a Damián con Fran Beltrán. A xente que pide intensidade desde os bancos. Balón para Unai ergue a cabeza, ten dúbida, xoga cara atrás con Starfel. Pode morrer aquí o partido. Imos ver, falando da primeira metade, lóxico, se o colexiado dalle continuidade a esta acción do Celta. Parece que sí. Xoga pola dereita, presionado o conxunto celeste, ten que darlle oxíxeno Beltrán, non pode xirar, quere seguir insistindo aí na dereita e vai perder o balón, pero recupera rápido Beltrán. Non vai limpa, xogada non vai limpa. Ainda que Damián quere atopar esa limpeza. Xogador inteligente, a descarga non é boa de Tasos Dubicas, se volve a perder o esférico o conxunto celeste. Cara atrás o Sporting. Volta a empezar o conxunto de Rubén Albés. Controla Pablo García cara atrás. Pide o balón aquí na dereita en Mbemba. Imos ver, non? Ten dúbidas aí Diego Sánchez. Volve cara a Pablo García. A presión do Celta agora tímida, intentando que non progrese o conxunto asturiano. Guille Rosas, vai cara adentro, presionado por Hugo Álvarez. Duelo bonito aí de Guille Rosas e Hugo Álvarez. Estánse a medir moi ben nesta primeira metade. Moita exixencia por parte de todos, moito esforzo tamén por parte de todos os que están a xogar este encontro. Olaechea buscando ese pase por dentro moi difícil. Estaba nesa posición central Guille Rosas. Ata aquí a primeira metade. Rematou a primeira parte deste terceiro encontro amigable do Real Club Celta da pretempada 24-25. Estamos na cidade deportiva da Fauteza. Vai moita calor, pero xa vimos como están a demostrar un esforzo notable ambos os dous conxuntos. O descanso, Celta 1, Sporting 1 para os nosos.
volveu a marcar gol Tasos Dubicas. Reflexións tras a primeira metade, Bruno. Partido típico de pretemporada, donde o condicionante, como falábamos antes, do calor importantísimo. Ese condicionante provoca que non haxa unha continuidade importante no xogo, onde moitas veces os equipos temporicen as situacións, pero bueno, mírase unha proposta de ambos conxuntos, sobre todo do Celta moi atractiva, vamos a ver na segunda parte, que supoñemos que haberá cambios, e que os xogadores que entran e como vai a modificar Claudio esta situación da alineación. Sen dúbida, vai haber cambios, seguro que sí, porque a exixencia é notable, vai moita calor, é algo habitual tamén nos amigables, rota moito Claudio Giraldez, veremos outros xogadores do Celta na segunda metade. Aquí as accións destacadas da primeira parte, se pase cara atrás de Alfon, convertiuse no gol de Caicedo, tanto do Sporting no minuto 7, aquí define ben o dianteiro do conxunto de Rubén Albés, e logo veremos tamén as accións do Real Club Celta, en concreto a acción do gol, do empate de Anastasios Dubicas. Deixámolo aquí polo de agora, ao descanso. Celta 1, Sporting de Xixón 1. Volvemos de seguido nuns minutiños coa segunda metade en Celta Media. Creo que estou namorado dos teus dous ollos azuis. Son como da cor do ceo cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste, pérdome cando te miro. Qué fácil é confundilos. coas ondas no mar de Vigo.
Ola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun Celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. Abanca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en Abanca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás Celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces ademais dunha bufanda de as Celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros. Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as Celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista as Celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente a Abanca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the Glory Brigade. You're in it to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team.
Sí, eso falso. 10 por ¿qué va? 5 ahí. Mira sus fichas y después. Qué suerte tienes, tío. Qué suerte tienes, tío. Siempre, macho. Lo único necesitaría que traer algún detalle de la camiseta, quizás, ¿sabes? La he hecho ostra a la pinta. Joder, es que me hace mucha gracia. Yo con chupito, Yo no me creo. En mi pueblo mejillones. Ah, palillos, ¿dónde tienes? Aquí así. Como Lucky Luke. Lucky Luke. A ver si voy a hacer como el... No sabes lo que le pasó al de La Madroa, que era el jardinero, 40 años. Los últimos meses de su vida trabajando en el club estuvo de baja, pero se tragó un palillo trabajando. Trabajaba todos los días con el palillo, todos. Y cuando le quedaba para jubilar 6 meses lo tragó, foto del palillo. Ahí la tienes. ¿Puedes ponerte el palillo en la boca de Yago? Ahora te gustó, ¿eh? 3, 2, 1, vamos. Hummel. Y venga, palillo a la boca. Ya sacas el guizo. Es que tú le enseñas a casos a tirar una caña. Giro, la dejo correr un poco, le meto en el vaso en copa. Cojo el vaso ya. Sí, hay que dejarla correr más, ¿no? Tienes que abrirlo de golpe. Ábrelo de todo. Vale, ahí. Lo abres de todo y luego lo metes inclinado. Abre a tope. Sí, y después Mire, Yago, you do this. Yeah. After it's calm, you put the glass. After close. And this. So, isn't it? Good. Vete desinclinándolo. Ahora cierra del todo y abre un poquito. Vete, ¿no? Yes, very good. La caña no es la mejor tirada, pero... Pero la bebías igual. Sí, sí. Así es como se abre, inclinamos el vasito. Vamos levantando. Slow, slow. This is the best beer. ¿Va? Así es como vamos a tirar una cervecita. Corremos. Vamos girando, tierra, un poquito de espuma. Y esto sería una cerveza rata, pero una cerveza. Perfecto. ¿Das en latazos? Drink. No, eso... Aquí. Ok. More. Now. Ahora sí, ahora mejor. Show it to Yago. Más espuma que la bañera de mis hijos, pero bien. Wait. Now. Espuma. Finish. Es fuma. Espuma. Finish. Perfecto. Salud, Yago. Thank you. Echar el dedo ahora. Be happier, Luca. It's for you.
Yo iría de mover. Sí, aquí lo hace aquí. Abre. Es que no me gusta. ¿No te gusta el fútbol? Bueno, lo hago así y... No lo tienes que probar. Así, a la altura de tu... ¿Eso? Lo primero se le echa sal. Primero sal. Sal. Como no sé. ¿Ya? Un poco más abajo, el pulpo. Abajo. Más abajo. Más. Ahí, enjoy it. Ahí, disfruta. And the last one, ahí. Yoga. Ahí está. Gracias. When this is clear, After you, that. yeah. Okay. Sí. And then when you want to close, you close all, and Yes. then on the In middle, Okay. it's gonna stop. Okay, top. I have it. Not bad. Tasos 35. Good? Perfect. Saudos, que tal? Benvidos de novo. Estamos vendo as repeticións das mellores xogadas da primeira metade deste encontro amigable entre o Celta e o Sporting de Xixón. Estou con Bruno López nos comentarios. Hola de novo, Bruno. Hola de novo. Estamos vendo aquí as mellores xogadas da primeira parte. Dicirlle a todo o mundo que o Celta está a empatar o partido ante o Sporting de Xixón. A primeira metade adiantouse o conxunto de Rubén Albés, o Sporting, con gol de Caicedo. Empatou Tasos Dubicas, resultado 1-1 ata de agora, polo momento. Imos ver que nos atopamos na segunda metade, Bruno. Cambios seguro. Seguro. Nos dous equipos aparte. Xa non solo polo calor que fai, sino polo momento da temporada en que estamos, para controlar moito as cargas e todo. É importante que haxa sustitucións para dar aire tamén aos xogadores que estaban xogando hasta ahora. Hai que falar dese gol, dese gol de Tasos Dubicas, o gol do empate, outro tanto do dianteiro grego do Real Club Celta. Xogada maxistral de William Swedberg. Xa está moita xente comentando polas redes sociais o tema de William Swedberg, ese cano con control orientado incluído, habilitando despois a Dubicas. Boa definición de Tasos Dubicas. Seguramente a mellor xogada do Celta na primeira metade. Sí, xogada individual de Williams moi boa. Xa en directo comentamos que o Cano con baixar o balón que ven do cielo con Cano é impresionante. E bueno, boa definición de Tasos Dubicas, como sempre. Vemos aquí o colexiado do encontro. Tamén podemos falar dos colexiados do CTA de Pontevedra. Árbitros da casa, Miguel Oliveira, Iria Rosendo e Pablo García, os colexiados galegos de Pontevedra que están dirixindo o encontro amigable de hoxe na cidade deportiva Fouteza, con moitísima calor, 30 graus de temperatura. Hai comenzar a segunda metade, estámoslo contando en directo. O colexiado revisando o reloxo. Agora, cando bote a rodar o balón, faino xa. Falamos dos cambios, o 11 de Claudio desta segunda metade, porque comeza xa o segundo tempo do terceiro amigable do Real Club Celta, hoxe fronte o Sporting de Xixón. Celta 1, Sporting 1. Acaba de comenzar a segunda metade. Bruno, vexoche xa coa libretiña, tomando notas, apuntando posibles cambios no Celta. O primeiro é Mingueza por dentro, Mingueza de medio centro. O sea, é o primeiro cambio que se aprecia. Vemos a Bamba tamén na esquerda. Sí, creo que Sergio Carreira tamén acaba de entrar como terceiro central.
Me parece que o dorsal número 5, Carreira, ubicado na dereita nesa zaga que forma Starfel, vémolo na imaxe. Pouco a pouco, ubicando o 11 do Celta nesta segunda metade. Unai segue xogando, Javi Rueda tamén aquí enviando ese balón cara a Alfon. Ahora seguimos analizando porque ataca o Celta pola dereita, quere progresar Javi Rueda. Alfon que dobla, mete cara adentro, xoga Fran Beltrán. De momento mantén aí Fran Beltrán a posición no centro do campo. Tamén Hugo Álvarez pola esquerda, buscalle o espazo a Guille Rosas. Puido progresar Hugo e morreu o ataque, xa atrapa o balón Cristian Joel. Houbo troco tamén na portería do Sporting. Cristian Joel, coñecido, lóxicamente, na canteira do Celta e no Celta B. O porteiro agora no Sporting con pasado celeste. Ben, Starfel, ollo que cae Starfel, non hai nada. Pode darlle continuidade á xogada o Sporting. O balón cara a Gaspar Campos, vai controlar. Está moi só Gaspar, vaille doblar Pablo García, mete o centro, non buscaba asociación con Pablo García. Continúa o ataque pro Sporting. Olaechea xogando por dentro. Non demasiados cambios, polo de agora, polo que estamos vendo, Bruno. No, a verdade é que non. Semellaba que iba a haber... Semellaba que máis, sí. Pero non, a verdade é que poucos cambios, mesma continuidade, solo un par de cambios tácticos de xogadores no movimento do Celta. Pouco máis. Sí, porque arriba segue Dubicas, entrou Bamba na esquerda, sentouse Williot e sentouse Damián, porque entrou Mingueza no medio do campo para ubicar a Sergio Carreira na defensa xunto a Starfel e a Unai. Así que penso, faltame por chequear o tema do porteiro do Celta, agora comentámoslo, pero en liña defensiva ubicamos para empezar esta segunda metade a Unai Núñez, a Starfel, a Sergio Carreira como tres centrais. Carril dereito mantense Javi Rueda, mantense tamén no carril esquerdo Hugo Álvarez. Por dentro no medio campo están xogando Beltrán e Mingueza, e arriba Bamba, Alfon e todavía vemos a Dubicas. Aí os cambios de Claudio Giraldez cando hai falta agora de Óscar Mingueza, exercendo xa esa función de mediocampista. Outro día fixono moi ben, no campo da Lomba en Vila García de Arousa, xogando de medio centro Mingueza. Temos a sensación de que a Claudio está a gustar o que está vendo de Mingueza nesa posición. Para min é un xogador que, como decía ao principio da retransmisión, é un xogador cunha interpretación do xogo impresionante. A min personalmente gustame moitísimo e que ten capacidade de sobra para xogar nesa posición. Penso que segue Marc Vidal de porteiro do Celta, agora comentámoslo. Vaya falta do Sporting, Gaspar Campos mete o balón, segundo pau, pasa o balón por riba de todas as cabezas, vaise marchar, quen tocou o último, un xogador do Sporting. Vai ser saque de portería pro do Celta. Minuto 3 desta segunda metade, mantense o empate, Celta 1, Sporting 1. Os goles na primeira metade, primeiro Caicedo pro conxunto de Rubén Albés, o conxunto de Asturias, empatou Dubicas pro Celta. Tamén temos que comentar que hai moitos afeccionados do Sporting seguindo a nosa retransmisión pola nosa canle. Damoslle a benvida e recordamoslle tamén a todos os aficionados do Sporting que poden seguir o partido pola canle oficial do seu equipo, do Real Sporting, no Facebook, de acordo? No Facebook do Real Sporting tedes o partido cos comentaristas do vosso clube, a xente do Departamento de Comunicación do Sporting. Nos seguimos aquí disfrutando do partido en directo dende a Cidade Deportiva Fouteza. Vai moita calor, temos fútbol e moita intensidade. Aquí Alfon tratando de asociarse con Javi Rueda, marchouse o esférico. Vai ser saque de banda pro do Sporting. Saca de banda xa Pablo García cara atrás. En Bemba, xogando con Cristian Joel. Poucos cambios tamén no Sporting de Rubén Albés en comparación coa primeira metade. O cambio de porteiro xa comentado, coñecido Cristian Joel. Sí, no central tamén entrou Jan Kembo, me parece que o central esquerdo. Agora ubicamos por miña pouco as posicións dos xogadores do Sporting nesta segunda metade. Xoga por dentro Gaspar Campos, quere filtrar para Olaechea con Sergio Carreira. Carreira no contacto dentro do área, tratando de evitar o penalti. Dalle continuidade, xa marchan do área. Quere progresar Pablo García, ten que xogar cara atrás o Sporting. Jesús Bernal
Bernal, de novo asociándose con compañeiros por dentro. Ten que abrir a esquerda Bernal. Aparece Pablo García, tentaba progresar o capitán do Sporting Gaspar Campos. Cae Alfon, traballo defensivo de novo de Alfon. Comete falta Gaspar. Vai ser balón pro Celta. Minuto 51. Xa pouco a pouco acomodándose o Real Club Celta nesta segunda metade. Vai Unai, envío longo, buscando a carreira de Hugo Álvarez. Había fora de xogo de Hugo. Moito traballo de Hugo Álvarez en ataque, en defensa. Con esta calor, vémolo aquí a Hugo. É un pulmón este rapaz. Está na idade tamén, de traballar Hugo Álvarez. Tamén. Notase moito, sobre todo nestes partidos, non? Vai moitísima calor, partido de pretempada, amigable. Os xogadores novos marcan as diferencias. Sí, é inevitable. Son rapaces moi xoves que ao final que teñen que marcar esta diferencia, non? Xoga o Sporting dende atrás. Falababas de Jan Kembo. Vemos aí a Jan Kembo no eixo da zaga do Sporting xunto a Mbemba. Putou o Celta, vai o ataque pola esquerda, quere progresar Bamba, pisa área Bamba. Hai falta ou fora de xogo. Protesta Bamba. Penso que fora de xogo vai ser balón pro Sporting. Imos ver, non? Jonathan Bamba nesta segunda metade. Non puido estar Bamba outro día en Vila García de Arousa, pero dá a sensación de que é un xogador importante neste plantel de Claudio. Sí, é un xogador importante, un xogador con tamén un despliegue físico moi grande, que participa moito no xogo e que ten esa posición dos tres xogadores de arriba, unha delas, pois parece semella que pode ser para él no inicio da competición. Vai ser moi interesante a competencia, falando de Bamba con Williot nesa posición, se a competencia entre Borja Iglesias e Tasos Dubicas no ataque é moi bonita, ou polo menos ata agora no debate plantexado na pretempada é ilusionante. Nesa competencia, nese costado do ataque, Bamba Williot, porque Williot tamén está ben, demostrounos xa na primeira metade hoxe tamén, e Bamba ten que seguir demostrando, non? Aí as cousas boas para Claudio, non? Que os xogadores estean aí con confianza e con ganas de demostrar cousas. Sí, sin dúbida. Ao final os xogadores teñen que demostrar, teñen que convencer a Claudio para poder ter un sitio no 11. E sobre todo no caso de Bamba, que o ano pasado pois costoulle ao principio un poquinho adaptarse, despois chegou a convocatoria da Copa de África, estuvo como un mes e medio fora e ao final costoulle moitísimo entrar, e esta temporada ten que dar un paso hacia adiante. Abrallado quedou aí Nacho Martín pola acción que lle custou o cartón amarelo para Nacho Martín. Nesa acción estaba de costas o xogador do Celta, meteu a perna o mediocampista do Sporting, quedou aí un pouco abrallado, como dicindo cartón. Bueno, tamén veu cartón Williot na primeira metade. Non sei a interpretación, pero bueno, non parecía unha entrada tampouco moi exagerada ni moi agresiva, non? Aí na presión ven o Sporting incomodando a Starfel, aínda que a pelota marchouse fora dos límites polo fondo. Vai sacar de portería o Celta, vai non facer xa en Curtiño Unai con Marc Vidal, o porteiro hoxe do Celta. Non hai cambios na portería, segue aí, vémolo a Marc Vidal guardando a portería do Celta nesta segunda metade. Bamba protexendo o balón, quere presionar o Sporting a Unai. Oxíxeno bo, atopado aquí no costado esquerdo, porque Carreira controla ben o esférico e pode tirar a diagonal. Faino, Sergio Carreira vai cara dentro, ten que retrasar. Unai Núñez é o que xoga pola esquerda. Bamba pide o balón por dentro, quere correr, vaiselle un pouquiño o balón, ese control non foi bo de Bamba. E o rexeito do Sporting vai propiciar o saque de banda por el do Celta. Minuto 55 de partido, Celta 1, Sporting 1. Terceiro encontro amigable en directo, aquí estámoslo contando en Celta Media na Cidade Deportiva Fouteza. Hugo Álvarez, saque de banda para Tasos Dubicas, protexe Tasos Dubicas ante Olaechea cae, penso que comete falta Dubicas aí. Moi ben a xogada anterior Sergio Carreira, tamén acostumado a facer outro dos nomes, os dos nomes propios da pretempada, Sergio Carreira tentando demostrarlle a Claudio que pode quedar. Sí, a verdade é que, como comentaba,
a xogada anterior, que foi unha continuidade dentro propia de un lateral, xogando de central con conducción e ao final atrae xogadores, é capaz de soltar pase, bueno, algo que Sergio Carreira fai moi ben desde fai moitos anos. Mira que a presión arriba do Celta, sae ben o Sporting Olaechea, ollo que está desaxustado con xunto celeste, vai tirar ese caneo, esa diagonal Campuzano, outro dos cambios que temos que comentar no Sporting. Fixo cambios agora Rubén Albés, ollo a xogada, liña de fondo, cae Unai, hai falta sobre Unai Núñez, entrou Víctor Campuzano no Sporting, aquí no carril esquerdo, van pouquiño a pouco, movendo pezas os adestradores hoxe. Rubén Albés por parte do Sporting, non tantas Claudio Giraldez, vai ser interesante tamén o tema das cargas, dosifica, se non dosifica, aí Claudio, co tema do desgaste, a calor, hoxe, moitos cambios, ata agora non, pero penso que algún máis temos que contar, Sí, seguramente teñan eles as pautas xa marcadas, seguro, as cargas xa estipuladas e todo, quen ten que xogar máis, menos, eso seguro que eles o teñen moi claro. Va o Sporting xogando por dentro, Gaspar Campos perde o balón, boa recuperación, quere correr Javi Rueda, ten metros, ten campo para correr Javi Rueda, penso que trabucouse aí Javi Rueda, buscaba o pase cara dentro hacia Dubicas, pero tiña aí Rueda moito carril libre, non? Penso que aí podría haber avanzado. O tema do cansancio hai que telo en conta, porque igual aí as forzas empezan a flaquear. Xa non chega un momento que xa non chega a sangue o cerebro para pensar, para poder tomar as mellores decisións no terreo de xogo. A zancada foi boa de Javi Rueda, gañou espazo, pero tomou unha decisión incorrecta nese caso. Xoga Starfel protexendo aí con o dianteiro Otero do Sporting, perde o balón Sergio Carreira, recupera Otero, xoga o Sporting por dentro, Bernal abrindo a dereita, ten que traballar en defensa Bamba, volve para Nacho Martín, xa posicionado o Celta en tarefa defensiva e impide que Nacho Martín atope unha saída clara, ten que volver cara a esquerda, se quere intentalo de novo Sporting, Olaechea con Bernal por dentro, volve con Olaechea, ten que presionar aí Alfon, ata Dubicas traballando en defensa, agora en bloque baixo Celta, Bamba basculando cara de esquerda, tratando de evitar o centro de Sporting, polo momento non chega. Nacho Martín de novo abrindo cara parte dereita do campo, Nacho Martín dillo seu compañeiro que xogue cara atrás, está libre en Bemba e xoga en Bemba co seu compañeiro na zaga Jan Kembo. Vémolo aí a Kembo xogando agora por dentro, Bamba quere presionar de novo, estamos chegando xa a hora de partido, minutos 60, piques de chegar, mantense o empate, o resultado entre Celta e Sporting 1-1 ata de agora, con gol de Tasos Dubicas, Gaspar Campos, o capitán do Sporting, cando vai sacar de portería Unai. Estamos vendo que nos saques de porta Unai Núñez é o que executa para xogar en curto todos os saques, no día de hoxe contámoslos así, Bruno. Sí, porque ao final aproveitas o bo xogo de pés do... Ollo aí agora, espera que pode meterse nun lío Beltrán, pero que ben Mingueza dándolle saído o balón, ollo a que a xogada pode ser boa do Celta, vai Bamba, fixa rivais Bamba, ten que descargar, aparece pola esquerda Hugo, o caneo de Hugo, vai secar adentro, Hugo Álvarez, o disparo de Hugo, rexeite do porteiro, vaille caer a Fran Beltrán na frontal do área, o disparo de Beltrán tapou a defensa do Sporting, boa xogada do Celta, boa combinación de Mingueza con Beltrán. Falabas antes, Bruno, de como eu plantexábate, non? O tema de que Unai está a sacar os saques de porta sempre en curto, hai risco, sí, pero moi ben o Celta saindo desde atrás. Sí, sobre todo porque, bueno, nesa faceta que diferente, ¿no? Que o central xogando para o porteiro. Neste caso, Mar Vidal é un xogador con moi bo, un porteiro con moi bo xogo de pés e ten a capacidade de sair como saiu agora, e como saiu Fran Beltrán tamén dun problema que podía estar metido, e o ataque do Celta empezou coa salida do porteiro sobre estes xogadores. Moitos cambios agora, estamos vendo os cambios, hai a pequena pausa de hidratación, vemos aquí Fran Beltrán como lle imaxe para comentar, Fran Beltrán entregándolle
o brazalete de capitán do Celta a Carlos Domínguez, que vai entrar, tamén Carlas Pérez. Capitán do Celta, Carlos Domínguez, Bruno, cando vemos agora aquí repetida a xogada de Hugo Álvarez, esa acción, Bamba descargando, fixando aí a Guille Rosas, Hugo Álvarez, vai se cara adentro, tentaba o disparo, boa parada de Cristian Joel. O cambio, os cambios do Celta, un deles, Carlos Domínguez, portando o brazalete de capitán, Bruno. Bueno, pois un orgullo ver un canteirán, cuidado. Ollo aí, os riscos que toma o Sporting esa acción. A piques estivo Pablo Durán, outro dos que acaba de entrar no terreo de xogo, no ataque do Celta. Temos que traballar agora, espera que recupera Bamba, facilita a acción a Pablo Durán dentro do área, sae do área Durán, ten que descargar cara atrás, Hugo Sotelo e Miguel Román no medio do campo. Enseguida actualizamos os movimentos, os trocos de Claudio Giraldez cando toca Bamba. Bamba, que bo regate, que bo caneo de Bamba, chega a liña de fondo, pon o centro pasado, non hai ninguén no segundo pau, márchase o envío de Jonathan Bamba, boa intención do xogador internacional por Costa de Marfil do Celta, pero vai ser saque de banda pro el do Sporting. Temos que volver a sacar a libreta, tomar notas, porque hai que reubicar os xogadores do Celta nestes momentos da segunda metade. No minuto 62 vemos a Jailson tamén no eixo da zaga, Carlos Domínguez, Sergio Carreira xa estaba, Hugo Sotelo, Miguel Román. Telos a todos controlados xa, Bruno? Mais ou menos, hai que ver a disposición no campo, porque semella que agora está con 4 o Celta. Sí, con Carreira aquí na dereita, Carlos Jailson e con Manquillo na esquerda. Entrou Manquillo, sí, no carril esquerdo, iba para él ese balón de Carreira para Manquillo, recuperou o Sporting, tamén fixeron cambios eles, fixo cambios Rubén Alves, pouco a pouco imos comentalos. Aquí precisamente un dos cambios, un dos xogadores novos nesta segunda parte, Jonathan Barán, o dorsal número 8 do Sporting, é o irmán de Rafael Barán, xogador recoñecido, ou tempadas no Real Madrid, no Manchester United. Rafa Barán, pois aquí no Sporting xoga o seu irmán, Jonathan Barán, que leva o dorsal número 8 no medio do campo. Marchouse ese balón, vai sacar de banda o Celta en posición defensiva, dille Jailson a Manquillo que saque de banda a él. E xa xoga de novo Celta, Manquillo cara atrás, algo comprometido ese balón, non pode controlar Jailson, vai ser saque dende o Curruncho, vai ter que traballar en defensa o Celta nestas accións tamén. Home, non vou dicir que sexa bo, no? Pois regalar un córner, ofrecerlle un saque dende Curruncho ao rival, pero para traballar estas accións, pois benvido, non? O tema de traballar tamén en tarefas defensivas. Aí vai o saque de esquina, segundo pau, precisamente Barán non atopou o remate preciso no segundo pau, marchouse, vai ser saque de porta pro Celta. Este tipo de xogadas hai que adestralas tamén, Bruno. Importantísimo o balón parado no fútbol de hoxe en día, importantísimo. Os equipos explotan moitísimo, entón hai que traballalo e hai que melloralo sempre, e limitar moitísimo e reducir moitísimo os goles que se encaixan e aproveitalo na faceta ofensiva. O Celta dende atrás, presionando aí Alex Ollón do Sporting ante Sergio Carreira, dos trocos do Sporting. Este Miguel Román cara adentro, boa combinación, Bamba, moita mobilidade, buscando o desmarque de Pablo Durán. Imos ver se controla Durán, aí vai o de Tomiño, marcha cara ao pico do área, repliegue bo do Sporting, Cervi aparece para combinar, este Manquillo ten que frearse, xogar cara atrás. O repliegue do Sporting nese sentido tamén traballan eles, sen balón. Gusta o Celta cando o repliegue do rival efectivo neste caso. Jailson tenta de novo dende atrás, Jailson para Manquillo na esquerda, venga a pedirla dentro Bamba de novo con Manquillo de novo cara atrás, e Jailson vai intentar o envío longo, petou no colexiado, hai que parar aí, o regulamento é claro, Bruno, petou o balón no colexiado, e ollo que hai un xogador do Sporting que vai xo chan, xogo parado, xogo detido, e pide o colexiado pontevedrés que entren as asistencias para revisar aí se en Bemba pode ou non continuar. Xogo parado, xogo detido, aproveitamos tamén, vemos aí na pantalla, víamos como a tenda do Celta está habilitada, a tenda online, sempre habilitada a tenda online do Real Club Celta, a tenda oficial, para mercar, entre outras cousas, esa camisola fermosa que estamos a lucir hoxe, camisola nova do Real Club Celta para a tempada 24-25, poder mercar xa
nas tendas oficiais do clube, na tenda online, na tenda de Balaídos, na tenda da sede. É bonita, temos que dicilo. A min gústame moito a camisola celeste do Celta cos detalles dos concellos da nosa comunidade, da nosa terra, de Galicia. Somos o equipo que pois máis arriba estamos, ¿no? de Galicia, entón pois hai que levar o nome de Galicia o máis alto posible. É un detalle fermoso, para min, detalle fermoso que atopamos na camisola do Celta nesta tempada 24-25 con todos os concellos de Galicia aí en pequeniño. Ollo aí, quería sorprender dende moi lonxe a Cristian Joel, meteu a manopla por se acaso, por se as moscas. Cristian Joel protexendo a súa portería. Penso que foi Hugo Sotelo o que intentou aí ese disparo longo. Unha das boas novas, non? Temos que comentarla, dicíamolo na previa. Hugo Sotelo volveu co primeiro equipo e de seguro que Claudio Giraldez valora positivamente a volta ao regreso de Sotelo, Sí, un xogador para Claudio, un xogador moi importante, como falábamos antes de Hugo Álvarez tamén, ¿no? que son xogadores que os coñece moi ben, de fai moitos anos, que os tuvo e os entrenou durante varios anos, a dirección en ambos sentidos, ¿no? Claudio conoce moi ben aos rapaces, pero os rapaces coñecen moi ben tamén a Claudio, entonces eso é importantísimo. Que ademais falábamos estes días, ¿no? de eses xogadores canteiráns que acomodanse no primeiro equipo. Faltaba Sotelo, hoxe de volta Sotelo co primeiro equipo do Celta. Está a xogar co dorsal 33, ataca o Sporting pola esquerda, protexe o coiro Alex Lozano entre tres xogadores do Celta, vai recuperar precisamente Sotelo, forzando a falta, balón para o Celta, cometeu falta Alex Lozano sobre Sotelo, quere xogar xa o conxunto celeste. Jailson abre cara a esquerda Manquillo, progresa Manquillo, zancada longa de Manquillo, vaise plantar no terreo do Sporting, ten que frearse, xogando cara atrás para Miguel Román con Jailson con Sotelo con Jailson, pide o balón Carlos Domínguez, e dai oxígeno con Sergio Carreira pola dereita. Carlas Pérez, atopa saída Carlas Pérez, volve cara a Sergio Carreira en horizontal con Carlos Domínguez. Carlos, de novo Jailson, presión alta do Sporting, volve con tres atrás, sí, quizá Carlas Pérez de carrileiro, pode ser? Sí, quizá foi algo puntual antes, o que parecía que defensa de 4, pero están con Sergio Carreira, Carlos e Jailson de central. Sí, probando tamén a Carreira nesta posición. Agora ten o balón Carreira, comentámoslo de seguido porque intenta un envío longo Hugo Sotelo, desmarque de Pablo Durán, medíndose aí Pablo Durán con Kembo, a disputa, esa pelexa entre Pablo Durán e Kembo, poderío do central do Sporting. Jan Kembo, perdeu o duelo Pablo Durán. Falábamos de Carreira porque xa xogou no lateral dereito, outro día na Lomba no lateral esquerdo, hoxe xogando Carreira de central, nese puesto, nesa posición de terceiro central. Sí, o sea, é un xogador que é un xogador rápido, un xogador contundente, un xogador que se dá salida de balón dende o lateral, dende esta situación de tercer central. Bueno, é unha outra probatura de Claudio, perdón, que para eso están estes partidos, para probar as cousas e para ver o mellor para o equipo. Sen dúbida, xogando Alex Ollón, balón, atopou aí destinatario, Esteban Lozano, dalle aí a Noraboa polo intento ao seu compañeiro, pero Jailson quere xa sair da cova. Cae Jailson, pide falta, non a considera así o colexiado, así que recupera a posesión de pelota do Sporting. Jonathan Barán buscando asociarse por dentro. Boa combinación agora do Sporting, ten que replegar o Celta, agardando xa o conxunto vigués neste ataque do equipo blanquivermello. Ten dúbidas agora, ten que frear, xa non hai tanto dinamismo no ataque. Estamos no minuto 70 de partido, segue o empate, Celta 1, Sporting 1 neste terceiro amigable da pretempada 24-25. Pide o balón Kembo, abre cara a esta posición esquerda de Jorge Montes. Xogou con Alex Lozano, este cara atrás co seu porteiro Cristian Joel, ex do Celta B. Cristian Joel intentando xogar dende atrás, mantén a filosofía o equipo de Rubén Albés, a pesar de que os minutos pasan, que a calor segue apretando, o Sporting quere ter a pelota. Unha das claves de Rubén como adestrador esa, ¿no?
bueno, pues insufla o equipo dunha identidade, a súa identidade, o equipo é fiel a esa identidade que trata de transmitir Rubén Albés. Polo momento, Marc Vidal, este home que estamos vendo na pantalla, xogando todavía, igual xoga todo o encontro. Veremos, ataca Cervi. Cervi presionado por Kembo, perde o balón o Celta, recupera Sporting, protexe Varán, xuxeitón de Miguel Román, falta a prol do Sporting, que saca rápido, non pode, boa activación aí de Miguel Román. Todos os detalles están controlados, non? Por suposto, xogadores como Miguel quere demostrar cousas, todos están moi metidos, notase, iso notase, a pesar de que o ritmo non é un ritmo competitivo, de alta competición, estamos en pretempada, fai moita calor, incidimos niso, pero todos os xogadores queren demostrarlle cousas a Claudio. Sí, claro, ao final todos queren dentro de un mes cando empece a Liga, ou menos de un mes cando empece a Liga, estar todos aí, ¿no? Estar coa posibilidade de poder xogar, entón iso é moi importante, ¿no? Para o equipo, para a mellora do equipo, tanto a nivel individual como a nivel colectivo. Ataca o Sporting, quere progresar a Amadou Koundoul vai se meter cara adentro, ven Sergio Carreira impedindo aí que Amadou Koundoul progresase, vai ser córner, saque dentro Curruncho para Sporting, outra acción que ten que defender o Celta. Vamos ver como executa o córner o Sporting, como defende o córner o Real Club Celta, o equipo de Claudio Giraldez. Pode sacar en Curtiño, achegase un xogador do Sporting, as marcas fixadas dentro do área, balón cara ao corazón dese área, Amadou Koundoul meteu a cabeza, marchouse o remate de Koundoul, vai ser saque de porta para Marc Vidal. Bueno, ahora é pouco lóxico, non, que se rematen os corners, porque tampouco tes no campo sacando igual Jailson, Carlos e Manquillo, pues tampouco es que se teñas un poderío aéreo moi grande como para defender esas xogadas, non? A presión do Sporting, quere sair Carreira, ven con criterio co balón, Pablo Durán traballando tamén na saída de balón, Pablo Durán buscaba a Carlas Pérez, a Carreira un tanto precipitada de Carles, non vai chegar. Xogou cara atrás o defensa do Sporting e vai a arrancar un novo ataque Cristian Joel dende a súa portería. Chegou empate, Celta 1, Sporting 1. Hai que dicir, Bruno, que na primeira metade vimos ocasións, vimos achegamentos do Celta, do Sporting, as porterías nesta segunda parte menos fútbol, na faceta ofensiva. Sí, al final, típico partido de pretemporada, a única ocasión ahora na segunda parte o golpeo de Hugo Álvarez, hai uns minutiños que parou o porteiro. Bueno, así que ao final é certo que o partido se está convertendo, cuidado. Oye aí, control co peito de Marc, a cesión un tanto comprometida de Carlos, pero xa xoga de novo con criterio Celta para seguir dende atrás. Jailson, Hugo Sotelo, vai Sotelo abrindo cara dereita, controla Carlas Pérez, vai se perfilar cara esquerda para xogar con dentro con Pablo Durán tira ya a parede moi ben, progresa Carlas Pérez, chega a liña de fondo, que va autopase, Carles Pérez dentro, pon o balón cara atrás, non chegou Bamba, o balón paseouse polo área pequena, ocasión clara, non rematou o Celta a ocasión, pero a internada foi moi boa de Carlas Pérez, magua que Bamba non metese aí a puntiña do zapato, da bota, porque estaba en posición moi boa Bamba. Moi ben tamén Pablo Durán saindo da zona de dianteiro para apoiar nesa parede con Carles Pérez arrastrado central, soltando o primer toque. Unha lástima, sí, unha lástima que non chegou Bamba por moi pouco. Comentaba antes que ahora o partido quizás está volvendo un poquinho máis partido típico de segunda parte de pretemporada, ¿no? Con moitos espacios, moito ida e volta e bueno, ao final é lóxico porque xa costa chegar, mira nesta vemos xogada. Aquí a xogada repetida, non? Que ven Pablo Durán descargando, que ven Carlas Pérez aquí, o toqueciño, o autopase, plantase só dentro do área, ergue a cabeza, ve a Bamba e estaba ben marcado Bamba aí, estaba ben marcado polo defensor do Sporting, pero unha mágoa, o Celta tentando de progresar con Carlas Pérez pola dereita, outro xogador que terá que demostrar, supoñemos que quere tamén gañar esa confianza da que falábamos na primeira metade, cando falábamos de Dubicas, dos centrais, accións boas en pretempada facilitan o traballo da confianza, sen dúbida. Agora pausa para hidratarse, para hidratación de novo, Giraldez dando indicacións. Sí, importante que os xogadores, sobre todo como Carles Pérez neste caso, que colla confianza,
porque é un xogador que pode ser importantísimo para o equipo e bueno, aproveitar aí Claudio para dar algunha indicación para que se refresque. Na pausa de hidratación, pois vemos as xogadas máis destacadas do encontro. Esta da primeira metade que estamos vendo, o gol do Sporting que marcou Caicedo no minuto 7 deste encontro amigable entre o Celta e o Sporting na Cidade Deportiva Fouteza. O erro de Alfon en ese pase cara atrás, comentábamoslo xa, típico erro de pretempada, intención boa para darlle oxíxeno, pero claro, non estaban aí preparados os defensores do Celta. Aproveitou no ben Caicedo para plantarse só ante Marc Vidal e definir desta maneira que estamos vendo. Xogada repetida do primeiro tanto do Sporting, foi o primeiro tanto do partido de hoxe na Cidade Deportiva Fouteza. E aquí o cano de Williot, o control perfecto, o caneo perfecto tamén. Este o gol de Dubicas, o gol do empate habilitando a Tasos. Control e gol de Tasos Dubicas, Dous toques. Fermosa acción, fermoso gol de Tasos Dubicas. 4 goles xa de Dubicas nesta pretempada, máximo goleador do Celta cando acaba de chegar Borja Iglesias. Ganas de ver a Borja tamén, no seguinte amigable, Bruno. Moitas ganas de ver a Borja. E a este que? A este, bueno. Ganas de ver a este sempre, Sempre. Este, bueno, o príncipe. O príncipe das batallas, o rei. Chamalle como quieras, a Iago Aspas, porque é o rei destas terras, a Fouteza é súa, o Celta é seu. Está Iago Aspas xa no campo, capitando o Celta. Derradeiros trocos de Claudio Giraldez nestes últimos minutos do partido. Rematou xa a pausa de hidratación con Iago Aspas no terreo de xogo, portando, como é lóxico, Bruno, o brazalete de capitán do Celta. Sí. Cos anos que leva Iago non se pode discutir nunca o brazalete de capitán. E mira, Cristian Joel tamén portando o brazalete de capitán do Sporting, o que fora porteiro do Celta B. Vai Cristian Joel, executa xa o saque de portería, minuto 77 de partido. Celta 1, Sporting 1. Mantemos aí o empate. Vamos ver se chegan ou non máis goles. Vai sacar de banda Sergio Carreira. Recordamos que xa está no campo Iago Aspas. Vémolo aquí, descargando Iago. Primeiro toque con Carreira, buscaba o desmarque Pablo Durán. Mídese, moita diferencia de corpo, de físico. Cando mídese Pablo Durán a Kembo, pois poucas papeletas ten, non? Durán de gañarlle un duelo físico, ombreiro con ombreiro, difícil aí. É complicado. Igual o espacio, claro, aí sí, con campo aberto igual sí, pero no duelo é complicado que lle gañe. O cambio do Celta, que creo que foi Bamba o sustituto, me parece. Pode ser. Poucos minutos de Bamba no encontro de hoxe, pouquiño entre algodóns, pode ser o costamarfileño nesta pretempada, que xa non puido xogar en Vila García de Arousa. Hoxe uns minutos na segunda parte, a piques estivo de marcar un gol aí, o base de Carlas Pérez, pero entrou Iago Aspas no seu lugar. Este Hugo Sotelo cara atrás, Carlos Domínguez, o amago de Carlos Domínguez, saindo con confianza dende atrás, buscando a carreira de Franco Cervi, ergue a cabeza Cervi, buscando a Iago dentro do área, vai caer a Pablo Durán, control de Pablo Durán, quere acomodarse, pode haber falta de Varán, nin que no, o colexiado bota o balón cara arriba a Varán. Agora sí hai falta de Miguel Román sobre o xogador do Sporting. E no chan está, penso que Pablo Durán, por esa xogada, manotazo na faciana. Sí, un golpe cando podía ser falta perfectamente, pero bueno, un golpe cando iba a controlar, foi con todo, creo que era Varán, me parece. Sí. Bueno, levou uno por diante. Aí está Jonathan Varán, o irmán de Rafa Varán, pero el xa dixo, cando chegou o Sporting, eu non son o meu irmán, eu son Jonathan Varán, e aquí quero gañarme un posto no conxunto de Rubén Alves. Xoga o Sporting na dereita, quere presionar aí Manquillo, adiantando a súa posición, tamén o fai Cervi. E agora nas vigilancias Carlos Domínguez correcto, entregando cara atrás. Marc Vidal recupera a posesión o Celta, xogando en curto. Marc Vidal, Jailson, Iago Aspas, controle pase de Iago, non é bo, quere incomodar a Iago Amadou Koundoul, consegue, a pelota marchouse, vai sacar de banda xa Iago Aspas para Sergio Carreira. Miguel Román xogando en curto con Iago. Era Sotelo con Iago Aspas. Perdeu o balón Iago. Volta a empezar de novo Carreira dende o saque de banda.
Aí Carreira pide aí a Sotelo que active un pouquiño aí para facilitar o saque. Ao final optou por Carlos Domínguez. Domínguez atrás con Marc Vidal. Temos a sensación de que pode ser que Marc Vidal complete o encontro, porque estamos xa no minuto 80 e non houbo troco na portería contra o Benfica. Agora hai falta, balón parado, falta sobre Pablo Durán na saída de balón do Celta. Dicíamos, Bruno, ten a sensación de que sí, que vaya... porque pode ser algo chamativo. No partido contra o Benfica xogou Iván Villar nunha parte, noutra parte Marc, outro día en Vila García Marc Vidal primeiro, despois César, e hoxe todo o partido para Marc Vidal. Pois sí, a verdade é que chama atención, non? Que un partido de pretemporada o porteiro completa os 90 minutos, non? Pero bueno, neste caso, pois seguramente no seguinte partido pois habrá algún tipo de rotación ou algo sobre. Sí, a xestión de efectivos realizas en todas as liñas, tamén na portería, e Claudio lóxicamente saberá. Ollo ataque do Sporting, ollo ataque o disparo. Marchouse moi pretiño do poste dereito precisamente de Marc Vidal. Boa xogada de Campuzano, moito perigo. Seguramente a acción máis perigosa do Sporting neste segundo tempo. Chega no minuto 81 ese disparo dende fora da área, tirando diagonal de Víctor Campuzano. Vémolo repetido. Aquí está, diagonal moi boa, conducción. O disparo marchouse pretiño da portería de Marc Vidal, que aí pedía activación os seus defensores. Sí, pero é complicado, ¿no? Falábamos antes que é complicado a estas alturas de partido, minuto 82, que os retornos hacia no repliegue hacia a portería propia sean efectivos, ¿no? A 100% co calor que fai, cos minutos que levamos xogados. É complicado, ¿no? Entonces, bueno, Campuzano aproveitouse desa situación. Vai moitísima calor hoxe na Cidade Deportiva a Fouteza. 82 minutos xa de xogo, Celta 1, Sporting 1. Xoga Miguel Román, cara atrás, Jailson con Iago Aspas, quere xirar, Iago Aspas non pode, moi presionado, facilitalle o rexeite a Miguel Román. No chan está Cervi pelexando o esférico, vai ser falta, sinalou a falta o colexiado, balón pro Celta. Xogou xa rápidamente Carlos Domínguez. Raúl Sotelo filtrando para Iago Aspas, parede de Iago con Sotelo, aparece Durán, descarga cara atrás, de novo Carlos Domínguez con Jailson, progresa Jailson, sae de posición defensiva Jailson, dalle continuidade Manquillo pola esquerda, plantas en defensa o Sporting, ataca o Celta, Manquillo xogando de lateral izquierdo, como dicíamos, volta cara atrás con Miguel Román, aparece Carlos Domínguez, último home do Celta, todo o Celta plantado no campo do Sporting nesta xogada. Carlas Pérez, agora pola dereita, tira diagonal, cara adentro, pase, errou aí o pase de Carlas Pérez, algo comprometido, ten que facer a falta a Carreira, dalle continuidade ao colexiado a xogada do Sporting, por se hai contragolpe non. O traballo defensivo tamén de Miguel Román, recuperando Coiro, este é Cervi con Manquillo, réase Manquillo, algo de dúbidas, tamén cansancio nestes últimos minutos de partido. E o balón Sotelo, quere filtrar Sotelo, a carreira boa de Carlas Pérez dentro do área, Carlas Pérez pode tirar, recurta Carlas Pérez, pico do área chica, Carlas Pérez cara atrás, o balón comprometido para Iago, moi difícil controlar ese balón coa testa, pero o Celta segue mantendo a posesión. Manquillo pola esquerda, ben Cervi, era Pablo Durán descargando xa por dentro, xogando agora o Celta con Sotelo, con Román, aparece Carlos Domínguez tamén en posición ofensiva, Carreira, Iago Aspas, Iago con Carreira volve con Iago, controla Iago, xesto técnico de Iago habitual cando quere orientarse. Tamén agora Carlas Pérez buscaba asociarse con Iago Aspas, defendendo ben o Sporting, e o Celta posesión longa, Bruno. Sí, posesión longa, buscando os espacios, buscando encontrar un espacio para poder atacar esa defensa replegada do Sporting, e bueno, para iso hai que ter moita paciencia, unha posesión longa, dar pases, xerar movimentos para xerar tamén os espacios, e bueno, está facendo ben o Celta ahora mesmo. Estamos vendo, moitas paredes por dentro, agora mantendo posesión, longa posesión do Celta no minuto 84 de partido. Quería buscar aí esa asociación Hugo Sotelo con Iago Aspas, puido ver falta non. Segue mantendo o balón Jailson para o Celta, Carlos Domínguez con Carreira, pide o balón dentro Hugo Sotelo, controla Sotelo,
Acaba unha acción Sotelo, dicías, Bruno. Importante tamén o que acaba de facer, non? Esa situación de combinación en campo contrario, importante que sea unha pérdida de balón, que a defensa se hacia adiante e que non permita correr o Sporting e que a presión tras pérdidas sea instantánea, non? Que é o que está facendo ahora mismo moi ben o Celta. Pola esquerda Jailson, segue a manter a posesión o Celta. Miguel Román tentaba autopase, non lle sae, cara atrás, Cristian Joel, algo comprometido, o porteiro do Sporting, non quere saber nada da bola, e rexeitou Cristian Joel, vai ser saque de banda por el do Celta, pretiño da liña divisoria do terreo de xogo. Cervi para Jailson, de novo Cervi, vai encarar ante Campuzano, tamén está Manquillo, botando unha man, Manquillo cara atrás con Jailson, e vai aparecer Carlos Domínguez, tédelo aí. O central Vigués para Carreira, outro Vigués, mete por dentro, o desmarque de Pablo Durán, de fora cara adentro, pase boísimo para Iago, vaise plantar só Iago, ollo aí o choque de Iago con Cristian Joel, a xogada que continúa, gol do Cervi, gol do Celta, pero imos ver que non estea mancado Iago Aspas, chegou o tanto de Franco Cervi, aproveitou ben a ocasión o xogador arxentino, o golpe duro, os dous seguramente mancados, tanto Cristian Joel como Iago Aspas. Celebrámoslo tanto do Celta, marcou Franco Cervi, minuto 86 de partido, Celta 2 Sporting 1, pase boísimo de Pablo Durán, aquí vemoslo repetido, Iago Aspas atopa ben posicionado a Cervi e foi pois duro aí Cristian Joel abaixo, controla Cervi, fácil a definición de Franco Cervi para marcar o segundo do Celta. Pero Bruno, estamos pendientes aí de Iago Aspas. Sí, a ver, en este caso Cristian Joel intenta ir a taponar pensando que mellor Iago vai a finalizar a xogada, vai con todo e vai como un tren de mercancías, arrolla, entonces bueno, sí. non creo que esa ahora, bueno, ese tipo de choques son parece que mancouse incluso máis o Cristian Joel que Iago, Sí. Bueno, por sorte están os dous xa en posición vertical, aparentemente recuperados. Non ten nada Iago Aspas. Temblamos un pouquiño, Bruno. Temblamos un pouquiño con esa acción, vendo a Iago Aspas no chan. E aquí o protagonista do gol, Franco Cervi. O gol da victoria, pode ser o gol da victoria no encontro de hoxe. Franco Cervi, outro xogador que gaña confianza cara a porta. Sí, a verdade é que cantos máis xogadores collan confianza de cara a porta, mellor para o equipo, non? Quero saltar tamén a xogada entre Iago Aspas e Pablo Durán no inicio da xogada, que é un pase de Pablo Durán fantástico a Iago Aspas, non? Para quedarse dentro do porteiro. Pois controla o encontro xa o Celta no marcador con ese tanto de Franco Cervi cando quedan 2 minutos para chegar ao final. Estamos no minuto 88, quedan 2 para chegar ao 90. Nese minuto 87 chegou o tanto de Franco Cervi, pode ser o tanto da victoria. En Curtiño agora arriscando Celta, ollo a pérdida, a combinación boa agora de Cundul dentro do área, mete o balón cara atrás, rexeite de Miguel Román, o despexe. Claro, pide intensidade Marc Vidal, non vale relaxarse agora, porque pode pasar. O resultado é o de menos, claro. Lo sabemos, pero tamén serve o de gañar partidos para gañar confianza, claro. Bruno. Al final é unha situación que pode pasar esa pérdida de valor, ¿no? Cando ti tes a identidade e o valor para xogar desa forma, podes tes o risco de que podas perder algún valor, ¿no? Hasta agora o Celta saliu en todas, tivo esta pérdida, bueno, o porcentaxe positiva. Sen dúbida, non? Recordamos que o gol do Sporting na primeira metade, como decía Bruno, chega por un erro en saída, en pase cara atrás de Alfon, riscos de pretempada, o demais, controlado o encontro por parte dos de Claudio Giraldez. Vemos aí presionando a Manquillo, pode ser unha das últimas accións do encontro de hoxe na Cidade Deportiva Fouteza. Recórdovos, logo comentamos tamén, pero o venres, outra cita aquí con nos en Celta Media, co seguinte amigable do Celta tamén nesta Cidade Deportiva Fouteza contra o Gil Vicente Portugués. Carlas Pérez, incomodado polos atacantes do Sporting, perde o balón Carlas Pérez, pode intentalo Barán dende lonxe, o disparo de Barán, márchase por riba da portería de Marc Vidal, intento aí de Jonathan Barán dende lonxe, tamén probando eles os temas dos lanzamentos dende fora da área,
confianza tiña aí Varane para golpear, marchouselle o disparo, vai sacar de portería o Celta. Falábamos de tempo engadido na primeira metade, nesta segunda, Bruno, como ves o tema? Aquí está o colexiado que ten que tomar a decisión. Estamos xa no minuto 90 de partido. Pues como moito, creo que 2 goles, o sea, 2 minutos, como moito. Ollo aí ese envío de Iago Aspas cara a Pablo Durán, protexe a defensa do Sporting, vai cometer falta Pablo Durán. Pode morrer o encontro aquí. Dicías, Bruno, 1 minuto, 2 minutos de tempo engadido. Como moito, 2 minutos, como moitísimo. Ao final aguantaron, coa calor, con todo. 90 minutos de partido entre o Celta e o Sporting na cidade deportiva Fouteza. Gañan os nosos, gaña o Celta con gol de Franco Cervi nesta segunda metade. Xoga cara atrás o Sporting. Yanquembo. Dalle saída agora por dentro, ten que presionar Iago Aspas. Agora na esquerda. Continúa o Sporting intentando de sair Alex Lozano, cae Lozano ante Carlas Pérez. Disculpas aí, Carlas, co xogador do Sporting, as cámaras, co árbitro, co golexiado, porque de seguro estamos xa ante a última xogada do partido. Kembo dende atrás, tenta o Sporting sair, pero o Celta está ben plantado neste bloque medio, impedindo que o Sporting progrese, que non teña claridade o conxunto de Rubén Albés nesta última xogada do partido. Vai saindo de posición Carlos Domínguez, impide que Esteban Lozano poida xirar, e fai o propio Manquillo para recuperar a bola. Manquillo para Hugo Sotelo. Sotelo, a finta de Sotelo para enviar longo cara a Iago Aspas, control de Iago, algo difícil o control, pero pode darlle continuidade Pablo Durán. Controla Pablo Durán, estaba en fora de xogo. Pablo Durán non vale a xogada, lamentase o de Tomiño. Outro dos protagonistas desta pretempada, Pablo Durán, sen dúbida, Bruno. Sí, xa non é solo por o que marca, sino por lo que está senelando, non? Xa o vimos no segundo gol de hoxe do Celta. Está a gustar a Claudio Giraldez e a todos nós o que está a facer Pablo Durán, non marcando, hoxe non marcou, pero sí asociándose en posicións de ataque, como no tanto de Cervi, previamente con Iago Aspas, xogada bonita, que rematou nese gol deste home de Franco Cervi. Aí aparecía Cervi. Bueno, pois dalle continuidade, o colexiado partido, estamos xa no 92, vai ser córner a prol do Sporting. Envío corazón do área, rexeita ben a defensa do Celta e a xogada remata con ese disparo dende longa distancia e os asubíos do colexiado indicando o final do partido deste terceiro encontro amigable do Real Club Celta na pretempada 24-25. Nova victoria hoxe na cidade deportiva Fouteza ante o Real Sporting. Celta 2, Sporting 1. Adiantáronse os de Rubén Albés con tanto de Caicedo no minuto 7, empatou Dubicas para os nosos e xa nos últimos minutos de partido na segunda metade este home, Franco Cervi, marcou o gol da victoria de hoxe. Bruno. Bueno, sensacións boas, non? Sensacións boas, quizás poucos erros, que tamén é importante, non? Unha idea bastante clara e un partido que xa do de principio se me lleva complicado polo tema da calor e da temperatura, pero bueno, a verdade é que o Celta estivo ben, en línea xerais estivo moi ben, con moita continuidade no xogo, sabendo manexar diferentes momentos cando o Sporting o estaba un poquinho máis replegado, cando tiña que sair, cando tiña que defender un pouco máis cerca do área. Entón, pois, é importante que as sensacións sexan boas, que Claudio este satisfeito e que se hai algo que corregir, pois evidentemente aínda hai tempo de cara ao inicio da competición. Sí, aínda hai tempo e aínda hai encontros, porque temos que aproveitar a ocasión mentres vemos aquí como os xogadores, os colexiados xa encaran o túnel de vestiarios da cidade deportiva Fouteza. Noraboa polo traballo, todos traballaron hoxe, aí con ese sol no campo, con tanta calor, os colexiados tamén, bo traballo para eles. O Celta cumpriu hoxe. Vamos ver agora as mellores imaxes do partido deste terceiro encontro amigable do Real Club Celta na pretempada 24-25, mentres falamos do que temos por diante antes de cerrar, de pechar a retransmisión, Bruno, porque o venres, hoxe estamos a martes, o venres novo encontro aquí na cidade deportiva Fouteza tamén, outro rival portugués, o Gil Vicente. A ver que tal, o venres pola tarde, ás 6 da tarde. Veremos se a calor tamén baixa un pouquiño, parece que pode ser. E a partir de aí, logo, rivais tamén importantes como o Lille francés, o Luton Town,
que acaba de perder a categoría na Premier League. Pecharemos a pretempada co West Ham United, por suposto. Todos os encontros ímolos vivir aquí en Celta Media. Aínda queda moito, Bruno. Queda moito. Isto a pretemporada parece que non, pero bueno, son longas, son para gestionar moi ben o grupo, para gestionar moi ben o equipo, e bueno, importante que o equipo colla boas sensacións, e que a medida que pasen os partidos a situación do equipo mellore, por suposto. Temos as sensacións, temos boas sensacións do Celta. Hoxe outra victoria aquí na casa, na Cidade Deportiva A Fouteza, ante o Sporting, decisión de Rubén Albés. Gañou o Celta 2-1. Moitísimas gracias, Bruno López, moitísimas gracias de verdade por estar hoxe aquí connosco na retransmisión. Bruno, graciñas. Nada, gracias a vos. Placer. Gracias a vos tamén por estar ao outro lado, a vosa casa, na praia, na piscina, no traballo, onde que irades, podedes seguir os encontros do Celta aquí en Celta Media. Hoxe triunfo, victoria ante o Sporting de Xixón. O tanto de Dubicas serviu para o empate, vémolo aquí, marcou o gol da victoria Franco Cervi. Deixamos vos coas mellores xogadas e vémonos o venres, como dicíamos, novo partido. Vémonos o venres ante o Gil Vicente pola tarde, venres ás 6 da tarde. Se non hai cambio, pois todo en orde para seguir coa pretempada do Real Cruz Celta aquí en Celta Media. Graciñas de verdade por estar. Ata o venres, chao.